Está co fútbol en directo, nova cita co Clube Deportivo Lugo, nova cita, en este caso vámonos hasta Cataluña, vámonos hasta Sabadell para seguir en directo, para contarvos en directo desde o noso bar, xa con notable presencia de, de xente, con notable presencia de afeccionados do Clube Deportivo Lugo neste intento que estamos a facer, neste experimento que comenzamos esta tempada en si radio e en xornar de Lugo de tratar de xuntar os aficionados ao que toñan polo menos un lugar, un nexo de unión onde poder eh, celebrar eh, os trunfos que esperamos que se sean moitos esta tempada ou, no mo, momento dado, en consolarse cas, cos resultados adversos que que veñan tamén. Eh, apenas 10 minutos para que comezo o partido, 7 minutos en, en concreto en Sabadell, todo preparado xa no histórico campo da nova Creu Alta para este encontro que enfrenta a un sorprendente colista, diría eu, e un club deportivo Lugo que ven de, de sufrir un duro revés na última xornada na casa entre a cultural leonesa nun partido un tanto un tanto atípico, por dito así, pero o único rival xunto co Deportivo neste caso pois, que realmente nos, nos superou e o Deportivo pois, nos pasou realmente por encima. E hoxe abrimos a porta a unha persoa que tiñamos moitísimas ganas de que nos, nos acompañara, don Rafa Porto, adestrador e do Club Deportivo Lugo, moi boas e moi benvido. Venga, Iago, boa tarde. Mo, moitísimas ganas de, de, ter, de telo con, con nós, de, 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 que estés aí con nós, de que poidas pois, pues, axudarnos a, a contarlle a xente, tanto os que están aquí como os que nos siguen das súas casas, o que vai acontecer na nova Creu Alta. E xa un habitual das retransmisións, eh, mentras, eh, mentras este, mentras el queira, vai estar sempre acompañándonos nos partidos indirectos como mínimo do Club Deportivo Lugo e tamén en alguna ocasión nos latexolineros que facemos os vernes Don Miguel Mateo, mi boas Hola, buenas Bueno, decía, vou vos contar as alineacións as que por parte do cadro albivermello todos sabemos as baixas que temos a de Willy Ledesma e a de Johanenko esencialmente a de Johanenko o sobre todo o central César Morgado que eh, pues, se vai perder eh, como mínimo este encontro por certo que non se me olvide comentar que o Digo Lilia Esma todos contábamos con catro partidos, todos contábamos con cosas así por reincidencia e ao final pois pues, afortunadamente para todos se quedou solo en un partido de sanción eh, chapó polo tanto para, para a xente de, das oficinas do Anxo Carro que me imagino que algo, algo terían que ver non sei se si mediante un recurso non sei se si mediante a típica chamada que se fai un pouco chorando a ver se si, si se van amañando as cousas en que se quedara bastante curto este sanción para, para o que esperábamos. A dirección do Club de Deportivo Lugo, a gran novedade, eh, sin dúbida, a presencia de Castrín no centro da, da Zaga, primeiro partido non xa que xoga como titular, senón que vai a actuar esta, esta tempada e vai estar acompañado por Lucas que regresa a portería, a línea defensiva para Gorka Castrín, Torrado e Javi Vázquez, centro campo para Jozabez, Tiago Ojeda, Víctor Narro e Nacho Aranda, e arriba, non sabemos se si con dous arriba ou só con un, Nacho Quintana Antoñín, calquera dos dous, pois poderá actuar na posición de 9 Por parte do Sabadell, na portería un coñocidísimo de todos os aficionados, como ex-porteiro do Fútbol Club Barcelona Hortolá, e acompañado por Pau Resta, Moyano, Manel, Cristian Herrera, Astals, Domenech, Herrero, Nando, Callejón e Sander. Eh, falábamos un pouco antes, eh, eh, Rafa, Miguel, que visitamos a cancha do colista, pero eh, eu, eu, eu quero me sumar o que dixo un pouco o Munitis no, no, na roda de prensa, non? Un, un, colista tamén relativo, non? porque este, este equipo en principio esta plantilla non é para estar na, na cuarta clasificación. É evidente, non? Eh, un pouco tamén por parte de Munitis eh, a súa estadía en, en Sabadell tamén influiría un pouco na, nestas, nestos, valoracións. Valoración, non? Pero bueno, é evidente que o Sabadell non é un equipo pa, posiblemente para estar entre os cinco primeiros, pero que está claro que é un equipo para estar como mínimo no medio da tabla. Non? Un equipo con individualidades, penso que importantes, pero bueno, que o comezo da temporada non foi o mellor e eh, están demandou unha situación moi complicada. Contanos, Rafa, que temos que vixar? Quen ten que vixar o Club Deportivo Lugo neste, neste Sabadell para que os nosos ointes pues, pois, teñen un pouco unha idea de por onde nos pode chover dito así? Home, é evidente que o xoador máis determinante nestes, nestes interes, quizás que seña Manel, non? O ex eh, Racing de, de Ferrol eh, que le baixa cinco goles no verde que le va, eh, é un xogador que en xogadas seis ladas que nos pode que nos pode meter medo, non? Pero, bueno, tampouco é excesivo porque, porque realmente pareceme que Co hoxe por hoxe é un equipo inferior ao Lugo, a nivel sobre todo colectivo porque a nivel colectivo pareceme que non teñen os pues, fin non teñen as ideas claras do que queren xugar non? Eh, están intentando xugar a un a moda, non? Eh, a ese fútbol eh, combinativo, a intentar salir presionar cubado, arriba, presionar sí. arriba fútbol de, de asociación eh, e eh, penso que, que non se están percatando de que realmente cando eles a nivel ofensivo son máis, máis perigosos, son cando xogan a simplificar, a ataques máis curtos, e ataques máis, máis verticales, máis, máis eh, de menos toques, aí sí que realmente, se si, si volen a xugar, eso, sí que pode ser un equipo perigoso. Se si xogan a un, a un fútbol asociativo, aí penso que temos eh, media batalla mañana, né? Porque aí é onde realmente eles eh, teñen moitos problemas, teñen problemas nos, nos duelos individuais, perden moitísimos duelos, eh, e despois a, a, a maiores, é un equipo como, como dixen, colectivamente eh, que teño as miñas dúbidos non? Muitas, moi, moi longo, moitas distancias entre líneas e por tanto, eh, cando ti xogas a, a, unha cousa en na que non estás excesivamente ben colocado, eh, ao contrario, facilita ese moito o Están Esta noite, Miguel, supoño, o ver un histórico, eh, falabas antes do campo de Sabadell que conoces ben. Eh, Conozco estaña... mejor las discotecas. <laughs> Seguro que sí. De Sabadell. Pero bueno, yo, yo están es que vi, Abaixo, vi, vi ¿no? el partido contra el Depor e é lo que decía Rafa, que, que están moi separados. Juegan, o sea, había mucha ida y vuelta, muchos espacios y el deportivo vamos, le pudo meter varios y al final incluso pasó a puros, pero yo lo que noté es que había mucha distancia entre líneas, mucha distancia entre jugadores y bueno, pues el, el luego lo que tiene que hacer es estar bien situado y poder hacerle, hacerle daño a, a la contra. También curioso en el caso de los locais, sin de que luego comentemos más por lo miudo, eh, cambian de adestrador en la jornada 7, desde que cambiaron de adestrador van 5 derrotas consecutivas, eh, por fortuna, polo menos de momento, mantañen a Bofil, eh, un home da caso que claro, era o segundo do, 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 do cesado. Ten moi bon cartel. Sí, sí moi sí, bon cartel sí, sí. a nivel sí, sí, sí. a nivel Cataluña, un rapaz que, que ten, bueno, pues, eh, que, que é un enamorado do fútbol, un, unha persoa moi traballadora. Comeza o partido. Comeza, comeza o partido, balón para para o Sabadell, movendo en defensa o cadro arliquinado, o cadro catalán. Intento de desplazamento longo que xa corta sin ningún problema a defensa do, do clube deportivo Lugo E a verdade que vais me disculpar porque non me vou equivocar bastantes veces Porque se ve bastante mal, bastante longe as cámaras E aparte con ese sol, ver os números é prácticamente imposible Si sabemos core castrín, temos que fiar casi pola forma de, de como teñen de os xugadores Lucas que intenta abrir neste caso sobre Javi Vázquez eh, torrado, Torrado <laughs> a lateral dereito, evidentemente Aí está o momento Tiago Ojeda Tiago Ojeda para Castrín Castrín que intenta xa progresar Polo medio do campo Balón que volve para o central de Río Torto Que non debemos ser solos, O que temos problemas de división Porque estábamos vendo como Castrín poñía a mandiante da cara Para intentar buscar algún compañero Para topar algún oco Clube Deportivo Lugo movendo balón en defensa Vamos a ver como se desenrola o partido Porque como nos apuntaba Rafa Sabadell é un equipo que presiona arriba o caso do club, Estamos lo vendo de feito Que é un equipo que está presionando moi arriba E en principio o Club Deportivo Lugo tamén é o que está facendo Nestas primeiras jornadas Presionar arriba Balón disputado no, no medio do campo É Jozabez o que toca Vais perder por línea de banda E balón de banda xusto na, na línea de, do centro do campo Para o cadro requinado Para o cadro catalán Eh, estamos vendo, Rafa Miguel, que de entrada a declaración de intención do Sabadell é clara, non? Eh, xa nos costou por dúas veces sacar o balón con moita dificultade, non? Sí, pues, se ve que presionan arriba e tal, pero bueno, acaba de empezar, tampouco se pode sacar moitas cosas que, que ver todavía, o sea, que de momento, pues, nada, a ver si non nos marcan como o outro día, nada máis empezar contra, os contra unionistas. Sí, se pode ser un pouco a clava Atención ao clube deportivo, Lugo, vai intentar chegar Sale Hortolá, equivocase, rebote nun xugador Albi Vermello, balón que se perde por fora de banda Primeira aproximación, primeira vez eh, Rafa, que os pillamos eh, Evidente na, en, en, Nas berzas, como Evidente. se suele dicir ¿no? Acabamos de pillar despistados E non, non chegamos a dous contra o Porteiro de Milagro ¿no? eh, Na primeira xugada vimos que o Lugo Fai un 7, 8, 9 pases Para non conseguir nada Para terminar o balón en Lucas de, de novo ¿no? eh, nesta ocasión o Lugo fai dous, tres toques e, chega e, con fa facilidade a línea de defensa do Sabadell e, por aí penso que ten que ir a, a idea do Lugo. Non en, en excesivos pases, porque estamos vendo que eses dous, cinco xugadores que ten eh, presionando o Sabadell eh, poden nos eh, causar moito perigo de todo de este xeito se si xugamos sobre medio campo e eh, conseguimos eh, gañar esos duelos individuais que hai en ese medio campo é moito máis fácil descargar sobre a banda e intentar facer contraataques ou ataques curtos. O que está intentando atacar agora é o cadro local, é o Sabadell, que este, se ve obligado a hacer o balón atrás, chego porteiros, dos porteiros que están tendo moito contacto con balón nestes primeiros compases, debido, evidentemente, a presión dos dous equipos que os obliga a xugar co pé e a ser eh, os primeiros que inician o ataque dos seus respectivos equipos. Movendo o cadro arrelequinado, foi se ven agora de dous xugadores de Club Deportivo Lugo, Bola xa no campo do cadro Albi Vermello vai intentar cortar ese avance Torrado Ollo ese balón, disparo, fora Fora, primeiro ataque tamén En acción combinativa do Sabadell Primeira vez que se achegan con certo peligro A portería de Lucas Esa internada por banda dereita E ese disparo que por fortuna para nós Se foi fora da portería E é un pouco que falábamos, non Miguel? Eh... No llegan, no llegan, pero pasanos como otro día, ¿no? Me los sueltos de este tipo que nos, que nos costó gol, que, que nos privó de que, dar tres puntos, ¿no? Que no, no nos marcaban rápido, porque la verdad es que luego, pues, ya te marca el partido. Y, y bueno, ellos se ve que, bueno, quieren jugar. El campo parece que está no muy bien, la verdad. Y bueno, eso también a veces perjudica a la hora de, de, de crear jugadas. Pero bueno. Equipo con personalidad o Ocadro. local, digo, digo por señalidade porque é importante que un equipo que vende cinco derrotas consecutivas que xoga ante, ante a súa xente que se, lles note con esta en principio seguridade no que, no que están facendo non? eso demostra as mans eh, dun entrenador, dun estrador que evidentemente o, responsable, o principal culpable de terra metido en equipo. Xoga o Club Deportivo Lugo, Tiago Ojeda, que intentaba despechar con forza, pero volve a recuperar de novo o Sabadell en campo do Club Deportivo Lugo, algo que non me está gustando especialmente, non atopamos a forma de, de salir dai, ahora volvenos a roubar o balón, recupera Ben con esa precisión quirúrxica, intenta sacar o balón, aí está Aranda, hai falta, falta sobre Nacho Aranda, xugador que xe volve ser titular en detrimento do sancionado Willy Ledesma, xugador que particularmente, insisto, a mí o día de Salamanca, o día de unionistas, foi o que máis me gustou dentro do montón general que mostrou o Clube Deportivo Lugo nese encontro. Se está movendo de novo o, o balón Castrín, desfaixe dun contrario, vai abrir a banda sobre Lucas Vázquez, este devolve sobre Johanenko, Estamos observando que todos os jugadores de Lugo cada vez que reciben a banda da bola poñen a mão diante da cara, eso ten que ser porque teñen o sol realmente enfrente, en non? Sí, pero eh, penso que estamos caendo no, no xogo do, do Sabadell, non? Temos que damos eh, moitísimos pases para chegar a hora, despois de dos pases, a, a línea de, de, tres cuartos, non? Non sorprendemos, non? Pareceme que, que somos moi previsibles e que e que facilitamos moito a neutralización por parte do, do Sabadell. Por outra banda, é, bueno, xogamos ao fio, non? É, é, en cualquier momento podemos cometer un erro nun deses vídeos dos ataques e claro, que, claro, con xogadores importantes, como, repito, como, como o Manuel, por exemplo, en un contraataque curto podemos eh, complicar a vida. Non? Penso que, que non debemos de caer en eso, debemos de ser un pouco máis máis vertical e ser un pouco máis rápido, sobre todo nos inicios dos ataques e non ser tan previsibles falta agora sobre Antoñín, quizás mereceró de algo máis que esa, que esa falta, porque daba impresión que o, o dianteiro, neste caso citado como extremo do Clube Deportivo Lugo, estaba en situación de, de iniciar unha xugada de ataque, e ao lado do balón aí está Jozabez, o Dandi do centro do campo do Cadro Albí Vermello, levantándose a máu destra, e indicando os seus xugadores como teñen que ocupar a área. Sin embargo, é Víctor Narrio que saca cerrado, balón arriba Ese se remate. Chega ben demasiado, Floucio se remate, algo lógico considerando que se rematou, estaba se caendo e balón, intento de sorpresa de, do cadro arlequinado, intento de sorpresa do Sabadell, pero que eh, balón que chega mansamente, as mans de Lucas Pérez que se aumove para que sea Castrín o que inicia a xugada de ataque o Sabadell que sigue presionando a salida do balón do Clube Deportivo Lugo e que de momento, o que un pouco que decía Rafa, estamos xugando o que les queran. Sale ben ahora o, o cadro de vermelho, está Víctor Narro intentando mover para Jozabed. Jozabed vai se ben dun contra en un recorte, eso debía ser a molestación. Eso debía ser a molestación. Vai a perdoar o colexiado que non dixamos que Valenciano Fernández Vidal, vai de momento parece que quere xugar, de momento parece que non quere ser quisquilloso, vamos a, a, a esperar e desesar, seguro que sí, que sea para para os dous equipos. Está Gorka intentando socar o balón de atrás, eh, xugaba sobre Víctor Narro, pero o futbolista do Lugo foi o balón demasiado longo. Aranda que está presionando esa salida de, de balón do, do Sabadell, corta ahora ben Gorka Pérez, balón para Narro, a ver se si conseguimos sorprender. Vamos Víctor, aí está Víctor que se vai, vai se Víctor Narro pola banda. Ah, que pena, Que pena, porque se si chega a salir ese regate Estaba en disposición de chegar a situación de peligro Está de novo Víctor Narro intentando profundizar Balón que queda solto E vai ser fora da banda do Club Deportivo Lugo eh, Está me dando impresión que está Non sei se Antoñín ou Aranda Parece que Antoñín, situado de nove non? O, Ou están se turnando, dá impresión que se, turna, non? Que, se están, que Se están turnando un pouquinho. eh, Eso sí que tamén vai en detrimento da defensa do, do Salvador Repito, tamén parece que a defensa do de equipo bastante vulgar e que o Lugo que aproveitar un pouco desa de situación. Bon balón agora, vai chegar ese centro de Nacho Quintana, demasiado curto, quedou xe de demasiado curto o envío a Nacho Quintana, alonxou o peligro a defensa do cadro arlequinado, pero vai ser fora da banda favorable ao Clube Deportivo Lugo, fora de banda, moi cerquita, moi preto, do banderín do córner, polo tanto, un sitio idóneo para poñer o balón en movimento, posiblemente nun saque longo, nun intento de prolongación. Corner. No, vai ser córner. Vai ser córner, desde aquí parecía nos que era saque de banda, pero vai ser eh, córner que vai a poñer en movimento Aranda, que a súa perna esquerda. Javi Vázquez. Javi Vázquez. Correcto. Aí se remate, salva ben o porteiro, ben Hortolá. Paradón de Hortolano, minuto 9, primeira ocasión e unha das probas, dunha das cousas que reclamábamos a pasada tempada o ano pasado, eh, Club Deportivo, que para que paradón demostrando realmente a categoría que ten este, este portero, que por outro lado non, non vamos ser nós o que descubrimos o que descubramos ora. Eh, unha vez que paso o córner, traslado vos a pregunta da importancia do balón parado, que ano pasado non marcamos ningún só gol e este ano xa levamos varios e chegando con peligro. Aí está a nosa xente, os que foron hasta hasta Sabadell con un primeiro plano que teñen de Nacho Aranda Aí vai o balón, o novo córner, saca un curto intentando sorprender, pero o sorprendido neste caso é Jozabez, que non conseguiu chegar ese balón. Inicia xugada ataque novamente o Club Deportivo Lugo, balón que chega a Lucas. Eh, decíavos, eh, Rafa Miguel, ano pasado, cero goles de, en xugadas a balón parado. Este ano, ao marxen do, do golazo de Salamanca Que xa é unha xugada de laboratorio Fora de categoría Xa, incluso en calificar esa Estamos lo vendo ora, nun córner hai remates eh, Ves un equipo moitísimo máis traballado ¿no? Si, sí, polo menos eh, eu Sempre comentan ¿no? eh, Esta temporada, luego, a nivel de estrategias ofensivas Está mellor que outros anos tamén a verdade, que encima se outros anos non había calificativa ¿no? Porque realmente non se traballou nunca A estrategia ni ofensiva ni defensiva Pero que está claro que que por aí ten que ir cando, cando un equipo lle custa tanto meter gol pues ten que aproveitar ou intentar aproveitarse das, das estrategias eh... Oye, ese rugo de balón Club Deportivo Lugo está, intentaba chegar Víctor Narro sobre Tiago Ojeda Tiago Ojeda abre para Torrado Torrado intentaba xugar en corto para Jozabed despeixa finalmente a defensa do Sabadell, importantísimo Miguel as, asociacións a balón parado nun full sobre todo que desde que se inventaron os scouting Todo el todo mundo sabe hasta, hasta cómo respiran a cómo visten los ¿no? A ver, se mete muchos goles y, y es clave, porque a los equipos es que hay en jugada les cuesta mucho crear. No hay, o sea, está todo muy igualado, los equipos están muy bien situados, y entonces en el balón parado, pues si tienes buenos sacadores y gente que vaya bien de cabeza, pues pues puedes hacer mucho daño. Si, sí, en este caso, ao contrario que outros anos, non nos podemos queixar de amplia nómina de vos lanzadores de faltas e de a, balón parado que conta o Clube Deportivo Lugo. Víamos na, pasada xugada na falta lateral onde hasta os futbolistas Salvio e Bernellos estaban en disposición de facer ese lanzamento. O Clube Deportivo Lugo que intenta progresar, pero aí fora de xogo. Era unha falta clara novamente sobre Antoñín que se está levando todo a súa home pero señala o colexado fora de xogo Antoñín que parece que pide a presencia das asistencias Parece que o golpe na súa perna esquerda Vamos a ver se si precisan entrar as asistencias do clube deportivo Lugo Parece que finalmente que no E xa se recupera afortunadamente o andaluz Antoñín Disculpase o xugador Donastic Pero a verdad que foi unha boa tarascada E aí temos o capitán do, do Sabadell Mientras estamos a ver a repetición que é un paradón. É un paradón porque además por encima bota lle diante. Bota diante. E o remate todo hai que dicilo de Nacho Quintana tamén é un remate a bella usanza, non Miguel? No, va bien sacado, la pinou bien, lo que pasa que é un paradón. Hortolá, ¿no? que nos ha privado de estar, privounos de estar xa Arriba no marcador, privounos de haber obtido ese 0-1 que nos hubera posto en ventaxe o cadro Albi Vermello que está intentando recuperar o balón e, dato importante, Rafa, me parece que xa como fai 4 ou 5 minutos que xa o Sabadell xa non enseña tanto as uñas non? xa non presiona tanto É complicado pasar todo un encontro presionando arriba de e cubrindo todos os ocos e non está alcance de, de todos os equipos non? é verdad que, que a todos nos gusta eso que, te, que é moi bonito, pero, que realmente levado a cabo é moi complicado máis cando tens tantas distancias entre líneas cando, cando te descompensas tanto de as transicións che custan tanto a verdad que chega un momento que se si sigues indo arriba o equipo ainda se descompón máis e facilitas de moito a traballo a nivel defensivo ao contrario É o Lugo que lle cede o control do esférico o dominio do balón o cadro arlequinado que en estático de momento eh, non nos está xerando ninguna sensación de intranquilidade, ninguna sensación de perigo sobre a área de Lucas eh, Pérez, Ora é o central arlequinado que sale co balón controlado intentando conquerir eh, superioridade está Víctor Narro intentando roubar ese balón ese roubos arriba podría ser importante pero finalmente vai se ben o xugador do Sabadell, continúa o cadro catalán en ataque, vai se centro sobre a área e vai despechar Ben Castrín, sin maiores apuros, sin maiores problemas, e balón sobre o ceo da cidade catalana. Balón de banda tras ser impulsado por Gorka Pérez, na perpendicular da área do cadro Albi Vermello xa o pon en movimento o Sabadell ese balón colgado parecía que o cortaba Jozabez pero sin embargo non conseguiu evitalo ollo ese balón na área do Club Deportivo Lugo está xenerando peligro o Sabadell ollo, bien Lucas perfecto Lucas abaixo detendo ese balón non era un lanzamento fácil sigue o ataque do Sabadell vamos a ver se si salimos desta posición de peligro balón arriba de novo E outra vez Lucas que consigue enviar o esférico a córner importante, importante ter un portero que te garantías como ofrecen tanto Lucas Pérez como Tabu pero neste caso Lucas moi ben nas dúas accións non? Un, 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 complicándose na outra parando un balón abaixo Sí moi ben colocado eh, parece que está, está moi activo eh, ao revés de, de comenzar a temporada que o víamos dubitativo a verdade que pouco a pouco eh, o rapaz está, está competindo cada vez mellor Balón arriba, remate que vai mansamente as mans de Lucas Pérez que xa opón en movimento. O Club Deportivo Lugo que a contraatacar. Ollo ese balón, pode desbordar. Pode desbordar, atención que vai. Está dentro da de área, non tiña outra acción, non acompañaron. Neste caso a Nacho Aranda, non tiña, non tiña compañeros. Pero boa acción individual de novo, pena que non acompañara no, ninguén, non? Es que son ¿no? muchos metros, sabes? Moita carrera, llegas allí al área e cando te paras e te falta el aire. Entonces. Vale, tú destas carreras pegache tres, pocas, toda pocas, a tua carrera tres, po pocas, no? contada, non? Pocas, pocas. Pero moi mu ben o Porteiro, eh, unha pri primeira acción do Porteiro moi boa, eh, soa mosa eh, as costuras do, do Sabadell, non? As transiciós ataques defensa custa lle moitísimo, o Lugo debería de aproveitarse e intentar non facer... E tantos ataques de posesión senón intentar facer ataques máis, máis verticales con, con máis velocidade E a afición do Lugo que estamos vendo ahora en, en primeiro plano, moi tranquiliña de momento ¿no? os, os de Sabadell, os, os que temos aquí tamén tranquilamente pero os de Sabadell están con a, con a pachorra que non suele ser habitual nos afeccionados al Vivermellos Balón arriba de novo, que pena que pena ese balón que lle caía Antoñín, chovido do Zeus e lle chega a tocar solo co flequillo Hubera significado o 0-1 Eu creo que lle daba impresión a Antoñín A ver se si nos ofrece unha repetición Pero daba impresión que non contaba con ese balón Daba impresión que non nos esperaba Si, sí, non salta convencido nah, no, non, lo están, non vai lo están convencido a, lo, están lo están agarrando un pouco entonces non ha saltado o suficiente Que pena porque era un balón o segundo pau En este caso non chegara a Hortolá pero o máis importante de todo, as veces que estamos chegando, eh, estamos desmetendo medo no corpo o, o cadro local, non? Sí, eh, estamos vendo tamén eh, que, por exemplo, Hortola, en, en, este tipo de acción sí que non é o, o mesmo que que ao centro da portería ou cando lle veñen balos eh, de frente, non? A verdade é que o Lugo debería aproveitarse de porque ademais o repetimos outra vez o mesmo, non? O, o Sabadell é un equipo que en esos dueos individuais cústalle moitísimo, eh, inda que a nivel ofensivo é moi boa nas estrategias aéreas a nivel defensivo tamén sigue costando moito Si sí, sí, evidente cada vez que chegamos a cada vez que o cadro Albi Vermella sobrepasa o centro do campo é sinónimo de peligro para a vez como ahora este balón que tentaba chega Johanenko para a Nacho Quintana, centro Nacho Quintana balón arriba, no, se falta eu creo que se ou falta o foro de xogo Cabe recordar que Johanenko non está jugando Johaneko pero... Johanico sin él Volendo de mencionar a Johanen, sí, sí. que erraron. Estraño, faise fai me raro. Tel Lo perdonamos. Faise me raro que me equivoque. Jozabé Johanenco tampouco é unha cousa. Ah, no, bueno. Movendo Sabadell, o balón en defensa, normal que teña a miña conciencia aquí ao lado. Hombre, Rafa, no discúlpame máis, pero se si non este home é o que me espabila. <laughs> Movendo o cadro catalán, o balón no centro do campo intentando recuperar en esa presión o Clube Deportivo Lugo, sin embargo, cruza ben o centro de campo ollos a internada pola banda dereita, chega ben nesa xuda corca que despexa con perna esquerda, balón arriba sin problema para Antoñín, aí está Antoñín cedendo atrás para Jozabez, Jozabez que templa, que tranquilidade dá este home como esconde o balón e como en cada momento sempre sabe facer o mellor o máis oportuno para o seu equipo. Aí está Balón detido porque é falta favorable ao clube Deportivo Lugo, neste caso en Campo Albi Vermello, xa está Castrín movendo o balón de novo para Johanenko Johanenco que abre sobre o lado esquerdo, balón de novo sobre o medio centro Albi Vermello, intentaba profundizar e conseguiu-no para Aranda, Aranda ven en profundidade, vamos a ver se si chega, Hay chegar o central do cadro catalán para alonxar o peligro da súa so área, pero continúa A presión va intentar roubar, Consigue roubar ben Víctor Narro para Nacho Quintana, Nacho Quintana que vai poñer ese balón arriba, cortó a defensa do Sabadel que volve sacar o balón, pero estamos comenzando a conseguir roubarlles balós en campo propio e iso é un pouco a, a personalidade do Club Deportivo Lugo, non? Ya a clave que estamos a mostrar esta temporada do Club Deportivo Lugo está roubando golos moi arriba e están chegando os goles por aí, non? Importante de aportación en este caso de, de Víctor Narro e Aranda por outro lado, que teñen que traballar máis a nivel defensivo, intentar que non facilitar ao contrario o inicio dos ataques e a eso sumarlle que non seña solo eso, sino axudarlle despois aos seus laterais, porque mira ahora como queda Eh, en este caso, torrado por esa banda sí, En un contra un, si sí. Sí, sí. Oye, o Sabadell va a intentar ese disparo Uf. Non era un centro, non era un disparo Era un híbrido, pero se si chega a tocar Ou se si chega, en vez de un 41 Chega a alcanzar un 44 o xugador do Sabadell E chega a tocar ese balón Nos hubiera metido, sin dúbida Nun, nun apuro Estamos vendo a xugada repetida A verdade é que eu non sei se quería tirar ou pasar O que quería facer, pero pero certo que xa un un semicentro que se si chega a tocar o xogador do Sabadell igual estábamos falando dun a cero, cosa que non desexamos facer. De novo vendo o balón castrín, despeixando neste caso en longo, unha das poucas veces que salimos pegando pelotazo, pero xa vai a ter de novo o balón, o cadro de Lillo de Nollo, por mediación de Torrado, que vai poñer en movimento, en saque de banda, aí está o canteirando o club deportivo Lugo levantando a cabeza buscando un amigo, buscando un compañeiro buscando unha camiseta albivermella iba a decir arlequinada ou de rayas, pero como esta non temos nin camiseta de rayas, nin camiseta arlequinada pois unha camiseta roxiblanca a cachos, vamos, vamos decir así ¿no? Balón agora para o Sabadell que o está movendo en defensa cando xa van 22 minutos de partido mantense no histórica nova creu alta a igualdade, o equilibrio no marcador entre neste caso é unha no me raro dicilo, colista como é o Sabadell e un equipo que quere lamer as súas feridas despois dese tropezo na última xornada en casa na casa no Anxo Carro Club Deportivo Lugo que quere recuperar ese bontón que estaba demostrando con catro victorias é un empate de maneira consecutiva dando unha sensación de equipo realmente moi boa que ilusionou a todos os afeccionados. Balón ahora en defensa de novo para O Sabadell, o Club Deportivo Lugo intentando roubar, facendo presión aí, volve a estar de novo Víctor Narro, é o que recupera, é Tiago Geda, Tiago Geda que viu perfectamente no outro lado, o Antoñín, non era Antoñín, era Aranda, e foi sello o balón tamén polos pelos. Vamos a ver se si o Club Deportivo Lugo mantén este nivel e algunha desas aproximacións conseguimos violar o arco de Artolá, poñernos con 0 a 1, e dar o primeiro paso, subir o primeiro peldaño de cara a conquerir tres puntiños que serían importantísimos nesa loita, xa non polo ascenso directo, sino por consolidarnos no grupo que como mínimo se vai abrir inmerso na disputa da promoción do ascenso. Ese é o objetivo, ese é o soño de todos os aficionados ao Ibernello, dos cales temos hoxe aquí unha amplia representación Saio o Sabadell Intentaba roubar ahora Tiago Geda Puxolle moi ben o, o, corpo O xogador catalán Que xa xoga o esférico No campo do clube deportivo Lugo Está intentando chegar por banda esquerda Ven ese balón en profundidade Chegan a xuda Jozabez saque de esquina e un pouco o que decía Rafa Miguel, están nos chegando moito polos costados, sobre todo polo lado esquerdo, non? Es que tienen, o sea, los jugadores de banda son bastante peligrosos, se ve que se desbordan, tienen se asocian bien. Eh, me está sorprendendo, la verdad. Jogan bastante bien. Uh -huh. Ahora que te has cuidado con eso, non, Rafa, que es nos están chegando, ¿no? É un dos problemas que eu penso que máis por, por de mérito do do Lugo incluso que que deles, non? Si lembraise o último gol que nos que nos mete a, a semana pasada o a cultural ven por un, por un problema de esos malas basculacións, mal nas distancias, eh, o, o central non bascula o suficiente, o lateral non sabe se si ir ou se si quedarse, o central non sabe se si ir ou quedarse, estamos dando moitos socos ao contrario, e por aí pode vir o problema para o club Deportivo Lugo a nivel defensivo. E é máis curioso que neste, neste caso, por exemplo, que é o medio centro que ten que ir a tapar o, o lateral para evitar ese... Olle, ora, o contraataque do Club Deportivo Lugo, eh, Aranda que mete o balón hacia o centro por aí, teria que aparecer e aparece antoñínsa a punto de pisar a área, vai para o seu balón, Neis narro falla, pero o balón que vola de novo, Nacho Aranda, Hortola! Ocasión moi clara, ben na xugada, ainda cun pouco a trompicos, mal na finalización, non mal, senón moi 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 timorato, non? Non, sí, a verdade. Non, non, non tuvo instinto non es... asesino aí Aranda, non? Non estuvemos moi acertados, eh, Víctor eh, tampouco está acertado que é máis un erro del que, que, que non un pase sobre o compañeiro, pero tamén a mosa eh, por onde poden vir os eh, Hai que eh, dejarlos que saquen eh, máis corners porque é a eh, segunda vez que, <laughs> que la dio. É un equipo que fai moi malas vigilancias ofensivas o o Sabadell. <laughs> temos que vos eh, o, o señuelo, temos que darlles máis metros, darlles máis campo e eh, aí pode estar unha dos Madre mía. Oye, oye, ahora es entrada por lo centro, disparo. ven Lucas. Eh, Pero aí está sin peligro porque decías, hay, hay que enseñarles un pouco cebo, ¿no? Sí, enseñarles sí, eso. sí, e eh, aproveitarnos de, de esas de esos espazos que por outra banda temos que recoñecelo, non? O Lugo tamén lles está deixando eles, non? Estamos sendo un equipo moi longo, estamos de moitos espacios entre liña de defensa e liña de medio campo, e vamos, e, que seño o colista ou que seño o que queira, non? Se si ti das esas, esas ocios, o contrario non vai ser parvo e vai, a, vai a aproveitar alguna, non? non? Non podemos deixar tantas líneas, nin, o, nin o ancho, nin o largo. Ben, agora Aranda, que está intentando desfacerse dun contrario, e vamos ver o primeiro cartón, menos mal, Ahora sí, clarísimo, vais para o sol número 7 para Moyano. Primeiro cartón amarelo neste caso, nos chega no minuto 26 para Moyano, o media punta do cadro Arlequinado. Falta, polo tanto, a favor do Club Deportivo Lugo, e como ben decía Rafa, pues, vamos o balance defensivo do Sabadell, de momento, está demostrando que é un auténtico desastre, unha verbena, porque que daban ocos por todos os lados, tanto a esquerda como a dereita, como no propio centro, e rematou a placer a Aranda, que non faltou ese, ese instinto asesino, que mellor outros homens máis acostumbrados a que lles caigan malos na área, pois o teñen. Xugada a balón parado para o clube deportivo Lugo, moi alonxada, quero dicir, para un lanzamento directo, inda que Iker Losado do Racing marcou un gol desde aí na segunda xornada, pero bueno, vamos a ver en supoñemos que vai ser o Jozabez ou Gorka, os que están ao lado do balón. No, non é... No, Javi López. É Javi, é Javi, Vázquez, vou te corregir. Javi, Vázquez. en bueno, que... corto, sobre Javi Vázquez vai intentar colgar o balón, balón arriba, ese remate. Chegou ben o remate Nacho Quintana, pero el mismo está dicindo o gesto, o xesto que a ca cabeza ese ademán de que non contactou como quixo tamén é certo que non era un balón fácil de rematar porque Miguel viña chovido non? é un no, balón eh, que hai que darlle, imprimirlle moita forza venía moi ¿no? moi uh, atrás, entón era moi complicado. Pero bueno, estamos rematando todo. Olla el... estación, vamos en Antoñín, intenta levar en todo Foiselle por un pelo este Sabadell que son horribles en defensa. Horribles, a verdade, polo menos o que están mostrando hasta ahora, e dame a impresión de que un, un dos motivos, por, por non decir o principal motivo, De que estén agora mesmo ocupando Ou que sexan o pecha cancelas da categoría É evidente que se debe aos graves problemas que están amosando A nivel defensivo Polo menos neste encontro Supoñemos que nos anteriores, pois, sería unha cousa similar Movendo de novo o club deportivo Lugo O balón atrás, é Jozabez O que vai iniciar a xugada de ataque para Gorka Gorka que levanta a cabeza buscando un amigo, buscando un compañeiro, buscando alguén sí, que no... visto os colores pues, ao Pero fíxate, eh, cando, cando xogamos a fútbol de posesión, temos que darlle ocioso ao compañeiro, non? E eh, a verdade é que estamos vendo que sempre recibimos en, en estático. Estamos moi estáticos, non? É o que te refiero, sí, realmente, non? Sí, eh, somos previsibles. Eh, ti mira, mira, en este momento eh, está castrín balón e eh, quen se move? Nadie, na, ninguén, ninguén realmente pues... Inda que atopou ben un goco por aí, pero xa estamos presionados xa e se roubo do balón do Sabadell que intenta iniciar o, o contragolpe demasiado lento aí vai ese centro o Lucas que se queda a media salida pero é un remate tamén complicadísimo o do xogador do cadro arlequinado creo que era Manel e non chegou a ese a ese remate por outra parte un balón moi chovido un balón moi lento un balón por encima rematou Colombo Pero muy mal defendido también por lo, sí, por lo sí, Lugo, sí, sí. ¿no? Sí, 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 porque se nos metió uno, mira, medio dos, dos centrales. Como sí. orienta o, o lateral, como orienta o central, eh, eh, era pero, él, Pero vamos, en, en otro tipo de partidos eh, ese tipo de, de acciones puede nos costar un gol. Sí, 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 no, no, seguro, seguro. La, la, defensa, la línea de la defensa repliega demasiado, demasiado. Se mete muy en el área, entonces es un problema. Encima se colocan mal. Es eh, eh, por amontonamiento, eh, no es por... <laughs> non é por, por boa disposición, non? Estamos vendo o lateral, en este caso, Javi, a verdade que estaba orientando que, como se si fora a rematar, non como se si fora a defender. Vamos a ver se si se centra o clube deportivo Lugo, se si empeza a tomar iniciativa ese roubo de balonón. Vamos a aproveitar esa ocasión. Aí está Aranda para Víctor Narro. Víctor Narro abrindo a banda para Nacho Quintana. Nacho Quintana que levanta a cabeza, pode centrar, vai intentar desbordar por área, centro, arriba. Despecha a defensa do cadro local, pero continúa neste caso acoso e desexemos e esperemos que sea finalmente derribo do clube deportivo Lugo novamente intentando entrar pola banda, creo que era perna cambiada Víctor Narro, que intentaba ganar ventaja por outro lado, este lado pola esquerda un Víctor Narro, que xoga bastante bastante libre bon o balón ahora está pindo fora de xogo si, sí, si, sí, si, sí. vai nos inhalar Si non haber sido unha boa xogada de ataque, pero finalmente remata en fora de xogo neste caso de Torrado, mira que, que o vexo moi arriba. Eh. Pero mira que diferencia cando o pase se dá a un xogador que está en movimento a darlle a un xogador que está en estático. Estático. Sempre eh, tes moitas máis posibilidades de sor uh -huh. de sorprender. Mhm. Uh -huh. uh -huh. o Sabadell que está Movendo o balón en defensa, cando xa estamos por riba do minuto 30, en concreto 31 minutos 20 segundos. Está intentando chegar en ataque o Sabadell, ven Tiago Ojeda na xuda. Robou, ben o argentino cedido polo Vila Real, que, que está a completar un excelente inicio de campaña no centro do campo do Cadro Alí Vermello. Aí está Jozabel, levantando a cabeza, vamos a ver se si consigue facerse dono e señor dese centro do campo e eh, fora de xogo de novo tamén estamos caendo demasiado bandos consecutivos este tipo é o tipo de xugada que non entendo, non? Un xugador pues, pues, que ten de cara a todos os defensas e que se meta aí, non? No sé, a ver, no sé, desde aquí tampouco se ve se si están fora de juego, non? Pero é bueno hacer esos desmarques para que, que se creen espacios entre líneas e non só jugar al pie. Tau Sabadell, movendo ou intentando crear xogo no centro do campo, inda que en estático, insisto, excepto en ocasións moi, moi, moi puntuais, non amenazan nada, non son un equipo que se vexe con perigo, intentaba roubar ora Antoñín, queixase, pero parece que non houbo realmente nada, por moito que protestes, xa está o balón no outro lado, está o Sabadell, neste caso, intentando profundizar por banda dereita, ben, perfecto, ora o robo de Javi Vázquez, que xa entendo por Nacho Quintana intentaba desbordar Nacho Quintana non chegou ese balón esférico que se perde por fora de banda e polo tanto balón favorable ao Club Deportivo Lugo estamos vendo a xugada de contraataque que non terminou en gol de milagro porque tiñamos a verdade que moitísima moitísima ventaxa aí teñe, a verdade que isto ahora tiñe que haber pegado ca dereita inda de que, inda que yo hubiera pegado mal pero estaba moi cerca e moi ben para pegar ya aí ca, ca dereita eu creo que tuvo medo, non é a súa perna, tuvo medo a pegarlle. Sin, buscou, buscou a seguridade. Eso es falta. Aí está de novo intentando bien Aranda, atención, Vitor Narro, Vitor Narro, Vitor Narro. ¡Ay! Faltaron tres centímetros de flequillo Antoñín para meter o balón dentro. Da portería Pienso que penso que non está acertado en este caso. Tiene que pegarle, ¿no? Yo creo que la centra con la derecha se la pone bien. Sí, sí, sí. En vez de darle con el exterior. Es que de dárlle ca izquierda o más normal é que tirara xa a parteía. Pero es que non tenía el balón en el sitio para tirar con la izquierda, o sea, lo tenía demasiado pues, pues para la... Pues pégalle ca direita. No, centrar con la derecha é más sencillo. Hai unha unanimidade na mesa e hai unha unanimidade no resto das mesas dos albi que nos acompañan hoxe de que escolleu a peor opción nese caso Víctor Narro, por outra banda un xugador que ten moitísima calidade para dar ese paso porque se, se lle pasa outro xugador a un punto, a un máis ambicioso pero xusto Víctor que calidade sobra lle por arrobas sí, lo que pasa que, pasa que como é eso... es zurdo eh, dudou e dixo, bueno, pues con el exterior pero bueno, es que se pase con el exterior moi complicado, con a derecha é máis sencillo o balón é máis cómodo Non quero ser gafe, pero estamos tendo as ocasións e non estamos acertando, a ver se si non queda un balón suelto como outro día en Salamanca <laughs> e nos acaba metendo 0-1 Tentaba chegar ahora Antoñín, pero despecha ben a defensa do Sabadell. O lugo que está tendo as ocasións, eso anímanos, evidentemente, e permite ser optimistas, pero por outro lado, eh, non nos está agradando que non consigan culminar en gol algunha das aproximacións que están tendo caro marco dun ortolá que de momento con dúas intervencións salvou ao seu equipo dun pata cero. Nas outras intervencións donde non chegamos ao remate nin ortolá, nin ningún... Hubera tido ninguna posibilidade de evitar que chegara o primeiro tanto do cadro visitante do Club Deportivo Lugo. Aí está, Jozabez, intentando organizar o ataque do cadro albibermello. Ven para Antoñín, Antoñín que vai buscar a Lucas Vázquez. Lucas Vázquez que colga o balón na área de Especia, sin colopicarse a defensa do Sabadell. E aí estaba de novo Lucas Vázquez intentando chegar ese balón, reclamando unha falta que non señalou o colegiado en todo caso vai a ser saque de banda favorable o Club Deportivo Lugo e un pouco o, o estamos a verlo, o comentamos se vos parece un pouco a, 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 tendencia entre comillas, se se pode falar de tendencia dos colexiados porque cada un esta tempada vinda a impresión que están pintando o que lle dá a gana pero a tendencia esta tempada é a non, soli, a non pitar faltitas non? atención a Tiago Geda podía intentar o, o disparo non o fixo así, daba impresión, decía vos, Rafa Miguel, que parece que a, que a orden esta tempada de, de isa, intentar xugar algo máis, non? non pitar esas faltitas que antes se pitaban por todo, o que pasa que algún fai, noutros non fan. Claro, ese é o problema. Eh, que, que, que a norma... Uno, a norma bueno, norma non, é, mejor, o sea, que se juegue un pouco máis. A norma non escrita é que esta, esta temporada que se iban a pitar a esas faltiñas, non? É un imperaltito, feito, nas nas reunións cos, cos equipos cos, cos corpos técnicos e cous xogadores se comentou eso, non, que que non iban a pitar este tipo de faltiñas, non, pero bueno, a verdade é que haber, sin haber un unha unanimidade en en este tipo de accións porque a verdade cada un vai pola súa conta a hora de pitar. Eso é o que vol un pouco todos os equipos, non? Ahí está, intentaba atacar o Sabadell, sale ben Castrín de a Lonxa, o perigo das inmediacións da área Alio Vermella, balón que se perde por fora de banda que vai poñer en movimento o Sabadell e orto lá, o Ortolao que sale o que sale da área estamos vendo ahora por primeira vez a, a, Munitis un home que mostraba na, na roda de prensa previo a partido a súa confianza no seu equipo ao mesmo tempo que advertía de que o Sabadell é colista pero, pero que, que tá en certo perigro o cadro que, que adestra Bofil aí está o balón Nos pés de Hortolá, todos os balos acaban casi sempre dos avadel nos pés de Hortolá acaba dando un pelotazo largo, neste caso chegou ben o punta do Cador requinado, ollo peligro na área do Club Deportivo Lugo, moi ben nesa acción defensiva, atención ao disparo, parece que evita no Evitou o corner Lucas, moi atento, nesa acción Pero es que se meten demasiado en el área. Estamos recuando demasiado, sí, demasiado. Sí, sí, sí. Sí, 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 quizá quizá estamos defendendo demasiado atrás. E xa non solo eso, é que a liña de defensas mira onde está metida, sí. é donde veñen os, os demais, non? Ven, ven solamente en este caso un xugador a, a facer axuda aos, aos seus compañeiros, non? Se si replegamos, replegamos todos. Se uh -huh, uh -huh. si, si, intentamos eh, presionar máis arriba, presionamos todos máis arriba. O que non pode ser é que hai, que teníamos tanta, tanta distancia entre líneas como estamos, como estamos tendo. Sí, digamos que nos estamos hundindo nos solos. Non, non é que nos estén puxando por pelotazos ou por algo parecido o Sabadell, sino que nos mesmos somos os que estamos replegando mal neste caso. Aí está Jozabez, movendo para Lucas Vázquez. Javi Vázquez, perdón. Javi Vázquez de nove sobre Sobre Jozabez, este para Nacho Aranda. Nacho Aranda buscando entre líneas. Atopou a Nacho Quintana, pero en Simón no ven o central do cadro local. Nova recuperación de Jozabez, que eso fai no perfecto. Recuperación e o primeiro pase é espectacular. Ese centro de Nacho Quintana, balón arriba. Saca a defensa do Sabadell, cando estaba xa cacaña preparada. Antoñín, disposto a rubricar o que sería o primeiro tanto do lugo e do partido. O partido que xa vai xa transcurre polo minuto 39. E balón que está movendo de novo. O Lugo. Comentar, comentar a acción de, de Josabet. A verdade é que que importante no fútbol de hoxe é eh, es, ese no? roubo tras perda. Telo te claro, non? Eh, en este caso, o Lugo eh, sale ben de, de esa acción. Pero, pero non a termina finalizando, non? É unha mágoa porque realmente eso é... Coño, os contrarios realmente moi moi descolocados e máis equipos como este, como Sabadell, que, que esa transición ataque a defensa lle custa tanto. O, o, o exemplo do que, do que estás comentando, Rafa, é, sin dúda, o, o, segundo gol que lle marcamos o Logroñés na casa, ese roubo de balón a 7-8 metros fora, balón sobrar entre a Antoñín, moi largo, moi longo, balón que se perde pola línea de fondo, vai ser saque de portería favorable ao Sabadell. Decía que a prova foi o día do Logroñés, ese balón que rouba e co primeiro paso, Willi Ledesma e Willi Ledesma Que fusila, o, que fusila o porteiro Chegamos ao minuto 40 As mellores ocasións Sin ninguna dúbida para o Lugo Pero certo é que no marcador do histórica Nova Creu Alta Sigue mantendo as gafas Sigue mantendo ese empate Sin goles, ese empate a ceros Non se pode dicir que é un empate a nada Porque non estuvemos as nosas ocasións E Magua bueno non haber aproveitado algunha delas Porque, logo comentaremos no descanso pero a mí dame a impresión que este equipo sin caixa un gol Non é que vaya a baixar os brazos Pero sí que o vai acusar moito Sobre todo pola, pola posición que ocupa na, na tabua, E polo, pola entidade do rival Que ten hoxe, hoxe en frente Balón de banda para o clube deportivo Lugo Vai ser Torrado que poña en movimento Para Tiago Geda Tiago Geda dá pelotazo arriba Despexa ben a defensa do Sabadell E era hora Víctor Narro Que sufre, sofre falta por moito que proteste Marc, o xogador do Sabadell, a falta é clara, nada máis que falta, porque é unha acción no medio do campo, pero é unha falta clarísima. Movendo Castrín para Gorka ahora, aí está Gorka buscando un compañero, Tiago Geda que ven a, a recibir e é Torrado que se desdobla en bando, que está máis arriba e sigue o control do esférico o cadro que prepara Pedro Munitis recorte ven aí, intenta buscar Antoñín, atopa Antoñín vamos a ver se si consigue desbordar por banda esquerda e intenta Antoñín, fixose el solo un lío e acabou perdendo ese bolón un Antoñín que a verdade empezou moi ben parecía un dos referentes do cadro Albi Vermello e nos dous outros últimos partidos parece non sei se non se atopa máis a gusto a ver, é imposible que os jugadores estén ao mesmo nivel todos os partidos pero non me está parecendo Antoñen dos, dos primeiros partidos non? Hortola que vai poñer o balón en movimento cando xa camiñamos polo minuto 42 da primeira metade está o ex Gardamallas formado na canteira do Fútbol Club de Barcelona Balón arriba que despexa perfectamente dun frentazo Castrín. Era Jozabezo o que intentaba sacar. Recupera o Sabadell, pero o balón que se perde por fora de banda. Favorable o clube deportivo Lugo. Vamos a ver se si nestes últimos minutos chega algúnha acción que poida desencamillar, que poida terminar no gol do Clube Deportivo Lugo, indecisión aí entre Castrín e, e Lucas Pérez, na que se falan e se felicitan entre eles, pero este tipo de indecisións hai que corregirlas como sea, non? Porque non, no nos deu moita sensación de seguridade a acción entre o central e o porteiro. en principio, pues, eh, a opción de que vai, o que vai de frente de, de coller o balón, non sei se si, si, o segundo é, o, o axeitado, pero desde logo hai que, hai que polirlo un poquitín máis. Está movendo Jozabed no centro do campo. Todavía en territorio Albi Vermello. Ora sí, xa cruzamos o medio campo. Boa esa balón en profundidade. Aí vai chegar Nacho Aranda. Nacho Aranda que busca un compañero malo centro. Malo centro, demasiado longo. Solo estaba ocupando área, creo que era Nacho Quintana. E o balón foi moi alonxado da posición donde se atocaba. Da topaba o Oxe número 9 do cadro al vermello no ve por posición porque o nove como, como xugador o pon habitualmente Estamos perdendo así de vez en cando a imaxen Ahora estamos vendo o escritorio Ahora xa non Menos mal que temos o quite a nosa compañera e amiga María Baixo a supervisión dun Pablo Verciniegas que xa os coitábamos berrando desde atrás e Xa todo perfectamente controlado como é natural con dos grandes profesionais Gracias aos cales por vos chega a sinal de si radio e nos podeis seguir tamén en streaming en Xornal de Lugo. Movendo o cadro de Ormello, balón atrás, e Castrín que vai abrir sobre o lado dereito, ali recibe perfectamente Torrado, fai un recorte sobre Víctor Narro, moi metido ao medio, vence máis agora Víctor Narro a banda, de novo outra vez Torrado, que por certo volve a nación titular despois de prácticamente sete oito partidos sin aparecer, había ocupado o seu lugar Johan Eco, E aí está Jozabez intentando buscar un oco. É moi difícil, é moi difícil facer ataque cando, cando realmente no, os teus compañeros ao poseedor do balón non lle dan solucións. Está intentando, ahora ben, intentaba desdoblarse Nacho Quintana, pero non conseguiu desfacerse do seu par. É o Sabadelo que intenta ahora sacar o contraataque cando vamos a chegar xusto, ahora se cumple o minuto 45, vamos a ver o que descontan, non nos mostraron o tempo que vai descontar, centro demasiado longo, pero vai chegar casi pegado ao córner un xugador do Sabadell que comete ahora, parecía que cometía falta, non sei non así o colexiado, quedouse en vi Víctor Narro un pouco a ver as vire, vai chegar Lucas perfectamente, faise cosférico, eu creo que vai aguantar, vai tranquilizar, Iban van firmar unha especie de pacto de non agresión, está despidindo tranquilidade aos seus compañeros, van a deixar que morra esta primeira metade a que se vai chegar co equilibrio, coa igualdade no marcador, O meu xuicio, se houbera valoración por puntos, o dominio, a victoria, debería estar correspondendo ao Clube Deportivo Lugo, pero como sabedes no fútbol esto non existe. Podemos ter a última acción de ataque, vamos a ver se si chega o Clube Deportivo. Logo aí está Víctor Narro. Leva pola dereita Nacho Quintana, bon balón interior de Víctor Narro. Demasiado lento e isto vai morrer, isto vai acabar. O colexiado valenciano Fernández Vidal que sinala o final da primeira metade a que se chega co equilibrio, a que se chega co resultado inicial. del cero Club Deportivo Lugo Miguel Rafa, cómo ves esta, esta primera mitad, qué valoración fue desde estos primeros 45 minutos. A mí la verdad es que no me está gustando casi nada el Lugo y sin embargo ha creado muchas ocasiones de gol, con lo cual quiere decir que ellos tienen un problema atrás bastante grave. Esperemos, no sé, tener un poco estar, no sé, plantar el equipo más arriba, intentarles robar. y tras ellos, eso es una locura esa, los huecos que hai, es que incluso luego es que a veces sin dar un buen pase, se si hai un jugador solo cuando rompes a la espalda de la defensa de ellos, hai huecos por todas partes, no sé. Esperemos que mejore un poco. Estou de acordo con con Miguel o Lugo con muy pouco eh tuvo posibilidades de de sacar muitísimo, ¿no? Pero non estou de acordo no no do posicionamento, eu posiblemente iría un posicionamento máis máis plegado a medio campo. Eh, botarles o, o Anzuelo, eh, darles esa posibilidad de, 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 que, de que les creeran que, que, que realmente son vos eh, e intentar, pues eso, lo que decía también Miguel, ¿no? Eh, Coger eh, en esas transiciones después eh, eh, defensa-ataque, ataque-defensa, eh, acabar, acabar con, con esa imbatibilidad, ¿no? Porque realmente pienso que si no les damos metros, si no les damos la posibilidad de iniciar los ataques que se confíen, penso que realmente aí podemos sacar de moito. E se si vamos arriba, como decía Miguel, pois ire todos. O que, o que non pode ser é como estamos indo, que estamos deixando moitísimas distancias. Están os dous... Eh, en defesa estamos xugando casi, casi un 4-4-2, non? Eh, non moi definido, porque realmente non están ben colocados. Eh, eu penso que o posicionamento é ese, pero realmente non, non o estamos levando ben a cabo. Se si ponemos os dous, os dous dianteiros, os 4 do medio campo, e os 4 por detrás, con unha distancia ben levada, penso que, que tiñamos moitísimo traballo feito. Si, ao mesmo tempo tamén nos faltou o colmillo, non? Porque tuvemos es que ocasión de traer este remate que, que parou a la remate de cabeza, que... dúas ou tres que pudiéramos haber finalizado, Por, ben es que es non tomamos boas decisións, non? Acabando no? fatal, tomando malas decisiones, malos eh, pases... No? Unha cousa é velocidade e outra precipitar. No, o Lugo precipitouse. Unha vez que chegan aí, a esa zona, mira, mira, aí falta un pouco de, de lucidez, non? De tomar eh, boas decisións. O Lugo en, en esta acción, en estas accións penso que, que non tuvo, que non tomou boas boas decisións e, e iso ao finalizar e eh, penaliza. Tamén é certo, non sei como estades vendo, pero <coughs> que, que podemos estar pagando un pouco feito de non xugar con novo habitual, ¿no? de non? De xugar con un novo referencia, un killer cando os, os, que están xugando non son noves noves, pero, pero, bueno, es que non teria que influir, non? Son cosas, o sea, a lo largo da la temporada, pues, falta un jugador, falta outro, o sea, eso non pode notarse nun equipo como o Lugo que, que aspira a... Para el playoff, o sea, y hay gente de nivel, o sea, no es, yo no, por ahí no lo veo, o sea, lo que pasa es que no están acertados, está haciendo un, un partido bastante flojo a nivel técnico y, y táctico, las dos cosas, porque hay huecos por todos los lados, la gente mal situada, malos pases, malos controles, malos disparos. A sí, la verdad la es verdad que tengo ten toda la razón, Miguel, ¿no? Eh, un partido a nivel táctico tirando a. a deficiente por parte do Lugo e por parte deles non? o Lugo eu sigo pensando que a nivel defensivo ten un, un grave problema e a distancias as distancias eh, non son as axeitadas ni muitísimo menos e despois ao ancho ten un problema moi gordo bascula bastante mal o Lugo eh, a distancia entre lateral central está sendo moi importante repito, outro día ante a Leonesa e o terceiro gol que, que consiga a Leonesa ven por eso Javi non sabe si ir ou, ou si Eh, eh, cando ele está a, a, medio camiño, duda se si ir a posición de, do central, o, o, central en vez de facer a cobertura quedase aí a meitá de camiño, dalle a posibilidad ao contrario do centro, e eh, nin están para defender no centro do, do, da defensa, nin están para pa tapar eh, a hora de facer o centro. A verdad que iso é un, un, tema a mellorar eh, canto antes, non porque Sabadell vai ver moi poucos. Es que, aparte, o sea, eu, o sea, cando Yo, yo haría un cambio de sistema, porque siempre está, está con el 4-4-2. Tienes gente en el banquillo muy buena en el medio del campo. ¿no? Tienes a Guza, a Sabit. Y si le puedes plantear un 4-3-3, yo creo que ocuparía mejor el, el campo. Porque el 4-4-2, los de arriba al final se, se desconectan, los dos. Eh, ¿Y se es? desconectan porque tampoco están bien colocados. Claro, entonces es un problema. Esto es, eh, en este caso, yo pienso que no es tanto problema de, de, de sistema. Es un poco. Eh, de ideas eh, si, si ti cando o balón vai por, por unha banda os dous eh, Os dous de arriba Un vai á banda, outro vai ao centro Pero é que non, non, están, non están chegando a nada no, no. Se estás lle facilitando Moito ao contrario, non se trata Tanto de sistema como, como, como de, como de... Sí, Si, de... pero no se si non lo hacen Este é es o problema Se si, lo, sabe, si dices, vale, hazlo Pero es que yo, los, los partidos que vi Los da arriba, o sabe, llega un momento que les sobrepasan O balón e ya la cosa non va con ellos Pois con, con tres no medio campo a complicación índa sería peor, Miguel, porque si con tres no medio campo Lugo sí que desde logo iba a deixar muitísimos más ocos, ou a mí me parece eso, ¿no? Non lo sé. Querendo ser optimistas eh, nos estamos mal, evidentemente, non, non, non é o partido brillante do Clube Deportivo Lugo como nos tiña acostumbrados hasta, hasta que chegou o fiasco un pouco da, da, da culto, o 0 3 na casa, pero é que o Sabadell está justificando o... por lo menos a mí me da mi impresión en estos momentos motivos por lo que está el colista no es decir defensivamente una la verbena de la paloma y, y arriba tampoco es que estén mostrando no, por arriba nada no, de eso no es no decir... juego, o sea tiene jueves pero bueno, no, bueno pero atrás son la de la paloma es no atrás es un problema el, el, el central del medio pues, eso le tiene unas limitaciones tremendas y luego de defender la espalda o sea cuando a vez que el balón le sobrepasa eso... Es... No, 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 no giran y luego se se colocan todos, o sea, tanto la defensa como el centro del campo. Eu eu sigo sigo opinando, opinando mesmo, ¿no? Eu penso que que este equipo si si monta, si si enseñas o o señuelo, este equipo, madre mía, podíamos meter 4. Sí. Si no si nos posicionáramos nun Y de que Miguel no esté muy de acuerdo conmigo... Sino... No, no, sí, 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 te entiendo, pero es que yo el problema que le veo a meterse muy atrás es que... Es que... Se va Para atrás, atrás. Y es que está la, la, la línea defensiva dentro del área. O sea, es... No, no, pero claro, pero se, con un orden... Es, es que a mí me parece una locura, o sea, que se metan un tanto orden. Los centrales. Eh, Mira, eh, un posicionamiento plegado a medio campo, donde están ahora mismo esas personas. <laughs> Vamos pa que a xente nos entenda, ¿no? Eh, un posicionamento aí, as, eh, as líneas ben xuntiñas. Boas vasculacións, boas axudas. Madre mía, este equipo tal como é que lle cu custa tanto ir para atrás. Ya. Chegarían viendo como están noche... lo que están haciendo los centrales y si pones a los delanteros ahí, los centrales acaban con el portero. Posiblemente tamén. Ese es el problema. Posible... Si, yo... si, les, si les dices que no pueden pasar del semicírculo del área, a lo mejor te lo compro, pero como es que veo cada vez que de, de, o sea, ellos van en condución ou cualquier cosa para atrás, para atrás, para atrás. Si, sí, eh, pero eh, o medio campo non vai. Na, no, na. No, no. eh, entón é o eh, problema máis grave. Porque el pa, pa de, o posicionamento eh si é, si é en conxunto e che con, con unha idea clara, eu penso que non que non é eh, ni máis ni menos, ni mellor nin peor un que outro. No, que pasa? También. Pero sempre cando haya enseña un, un equipo solidario, o luego evidentemente é máis solidario que o Sabadell pero non é un equipo solidario iso está claro Queríamos preguntar eh, por, por un que se estrea hoxe por, por Castrén un home que, que os tres desexamos evidentemente que triunfe, que siga crecendo que siga medrando e que se, que se consolide pero tampouco é o partido para valorar moito o que está facendo porque tampouco bueno, é no, exigido Correcto, no, correcto ¿no? o sea no, eh, a tu, nivel no tuvo ningún error, o sea, ahí con o balón a correcto, nivel individual bien. bien. A nivel individual, pienso que. Le, el problema que le veo es que con su compañero. Se Falta conexión, ¿no? No, porque. Se, bueno, a lo mejor es que se sienten que les viene mucho y que lo, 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 los del centro del campo no les ayudan. Bueno, pues replegan, replegan, replegan pero para mí es un error. Eh, no, no es un problema de, de que seña Castrín o no, que seña Pepito dos palotes. No, los, Tratase todos. de que a nivel eh, colectivo sí. no tenemos un rol eh, bien definido, ¿no? Yo pienso que un. é unha asignatura Si, sí, eso é es del entrenador, non culpa de, de que en concreto A pareceme que é así ¿no? que o equipo en determinadas fases do xogo e non ten claro nin, ni si, a que xoga tanto en ataque como en defensa Si, sí, yo os primeiros partidos me, me gustou bastante lugo pero bueno, desde el, la segunda parte del outro día con unionistas ya non me gustou nada E, bueno, o partido contra a cultura non o vi, pero, bueno, o resultado habla claramente e hoxe, por exemplo, a mí non me gustaba nada. No. Eh, estáis falando, xa, estabais estáis adiantando algo de posibles cambios tanto tácticos como de futbolistas eh, ahora xa directamente, cambiaría de na sí. segunda metade yo o... lo que dije antes, metería a Guza ou a Xavit, al que más le, al que máis rabia le dé e cambiaría el sistema eh, eu son dos copino que, que non sei sé por que saliu eh, tan dun, dun xeito tan definitorio sabidas alineacións, non? Sobre porque é un jugador máis destacado. E eh? é un jugador diferente. Es que, es que eso te cubre un campo que eso es una locura. Entonces, eh, se si, si ponemos aguza, se si ponemos aranda, si, son demasiados cromos repetidos. Quintana, eh, eh, en, tan, mente, son demasiados. Entón, eu, eu penso que Colú necesita un poquitín máis de músculo en ese centro do campo, non? Alguén que, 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 teña as ideas eh, claras porque se si, si vos fixades os partidos que xugou non é que seña un, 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 xeño co balón, non? Bueno, pero... pero... Pero, bueno, pero, pero sabe as súas limitacións, se fai pases curtos e se rouba balón sabe a quen xa ten que dar. Mm. Eu a verdade é que, que penso que o Lugo necesita eh, o músculo de Sabit en Por ese tanto. centro campo pa para mellorar. Tanto a, porque o... aparte, o sea, tamén hai cabe outra acción, poner un doble pivote e a Jozabel ver media punta, media e quintana. Y pones a Sabitia, a Tiago Geda, dos tíos que te cubren el centro del campo, que, que van a todos los balones, roban. Y José más, más, más adelante, para darle ese último paso. Aparte, fue curioso que, que siendo el jugador, estaba siendo el mayor jugador en todos los partidos, Sabí, de repente, a ver, entendiendo que Tiago Ojeda y José no sé si dicen que son intocables, pero sí están rindiendo un grandísimo nivel. Ose non é o caso, pero bueno, si están rendindo a gran nivel habitualmente, pero que desaparecer así das alineacións sí. é raro, non? A mí a mí particularmente si sí que me sorprendeu, non? Eh aí sí que si sí que podo comprar un pouco eh o que comentaba Miguel con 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 outra variante, non? A mellor o, o Lugo con con un 4-1-4-1 un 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 con Savić eh a nivel defensivo por detrás de dos dous medios centros, Sí que podría ser unha bueno, es que unha opción 4, interesante. O 4-3-3 non deixa de ser un 4-4-1 Dependiendo do nivel estel estrelo eh, Ser estremo interior o sea, eh, lo mismo. Por aí podría ir un pouco tamén O, o que da cuestión non ese, ese, Esa función que, que Podría facer sabid, de, A nivel defensivo de facer as coberturas Aos, aos do medio campo eh, E quizás pues, eh, conseguiría Tamén pues, eh, nivelar Un pouco máis eh, eh, o equipo En esa zona porque realmente aí O Lugo ten unhas unhas distancias e eh, deixan os socos que, que realmente, repito, porque é o Sabadell, se é outro tipo de equipo, penso que poderíamos ter máis. Máis problemas, de feito, xa o vi outro día, e eh, o, o día que máis yo notei, quizás que foi o día de unionistas na segunda parte, no que realmente o equipo a mí me defraudou. Decíamos que, que, bueno, que a posición do, do Sabadell, máis a estas alturas, eh, pode ser, entre comillas, unha mera anécdota, feito de que este colista, que ten plantilla para competir, pero polo que estamos vendo, se sobre o campo, polo que estamos vendo no verde, a mí dame a impresión de que se nos podría escapar unha boa oportunidade de, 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 un trunfo fora da casa. Non, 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 podré, non debería de, de suceder, non. Eu penso que o Lugo non pode salir hoxe de, de Sabadell sin, sin conquerir os tres puntos, non. Eh, estamos falando dun equipo que se ten que meter na promoción. Quedan moitísimos partidos, quedan moitos puntos, pero o feito, feito está, non. É eh, claro, eh, o Sabadell posiblemente posiblemente de un troco, non, porque realmente non pode seguir en esta situación, non? De feito xa o Ruxe Ruxi xa dice que que chega Rosende de director deportivo o ex deportivo da Coruña e con el sí, claro. que, que posiblemente que chegará a Óscar Cano, non me vou a meter nin nin vou ser o que o que valore a Óscar Cano, non? Eso sí que tamén o teño moi claro. Hai xente máis cualificada que a min para facelo, porque a verdade solamente o vin uns 15 16 partidos a temporada pasada en directo en, en en Riazor e non a miollo non teño tanto elemento de juicio como outras persoas, non, pero pero realmente o Sabadell vai trocar, non, isto eh, non pode seguir a desta de situación, non, porque neste momento é un equipo eh moi vulnerable, moi moi blandito. Sí, sí. Pero bueno. Saen os xugadores Eu uh... me vou a moi. <laughs> vamos casi que vamos a agradecer librarnos bye, un pouco de ti un momento da Vai a comenzar a, a segunda metade, xugadores xa sobre, iba a decir, o cuidado do césped da nova Crevalta, pero non parece, nin que este cuidado, nin que este moi ben, non? Cada, cada vez que dá un primeiro plano a Rafa, asusta un pouco, non? sí, a verdade é que estamos vendo que hai muitísimos campos como, como este, todos xeitos, non? Me fai 15 días eh, en Riazor, eh, pues eso que estamos vendo ahora na, nas áreas tan típico de Dantaño, esas pues, calvas, ¿no? esas calvas na zona do, do, porteiro, tuveron que, que rectificar porque en Riazor metía medo, ¿no? mm -hmm. eh, eh, como Riazor eh, nueva, creo, alta, e eh, muchísimos campos máis, non todos os campos son o Anxo Carro que realmente ten un, un estado eh, increíble. E agora non lle escaba disculpa de que non chove porque despois da de que está caendo sí, <laughs> non pode decir eh, que non están os campos regaos, non? Xa todo presto, todo disposto. Na nova creu alta comeza a segunda mitade. Balón atrás, neste caso, Antoñín para Gorka. Gorka, co seu compañeiro de zaga, co seu compañeiro no centro da defensa, con Castrín, que lle devolve a bola a Gorka. Vai buscar Castrín, neste caso, en banda, Javi Vázquez. Javi Vázquez, con perna esquerda, busca e atopa. moi ben neste caso Nacho Aranda, parecía que había falta, o colexado di que non, nesa normativa que decimos que non se iban a pitar faltitas, desde aquí ya moitos kilómetros parecía unha falta clara, pero non así no logo Aí está Nacho Aranda abrindo a banda para que suba Torrado, Torrado que vai buscar un compañero máis na banda, Víctor Narro, Víctor Narro sobre Torrado, pode ser unha boa posición para centrar, balón arriba... E balón que se perde en saque de portería e a verdade é que non se apreciaba perfectamente quen lle tocaba ou como lle tocaba porque foi unha acción un tanto rara nese centro uh, tan rara, tan rara que, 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 que non acabou un gol casi impropio no despeixe de Hortolá de, de milagro pero se me extrañaba quen lle había tocado foi un despeixe de Hortolá que rebotou creo que eran Antoñín e que non acabou no fondo das, das porterías do, do cadro lequinado de milagro Sigue en ataque el Club Deportivo Lugo que parece que sale decidido a imponer a su ley, a marcar territorio en esta segunda mitad. Es Nacho Aranda o que recupera ese esférico para Tiago Jeda. Tiago Jeda que intenta profundizar. Balón para Jozavet. Jozavet Aranda. Aranda. Tiago Ojeda, triangulando. Abre para Víctor Narro. Desdoblase Torrado en banda derecha. Ahí está Víctor Narro. Coloca balón arriba. Intentaba llegar por los pelos. polos pelos Antoñín, faltou nos outra vez ese último pase, ese instinto asesino, ese, ese volver chegar, está nos faltando eso na área. Rouba de novo o Clube Deportivo Lugo e parece que nesta segunda metade saliu moito máis decidido a ir polo partido que na primeiro tempo. Aí está Jozabed xugando, tranquilizando, temporizando o Dandi, a cabeza pensante, o cerebro deste Clube Deportivo Lugo. Llega Castrín, agora que o que mete o balón atrás Castrín número 6 un número que ten moita historia moito peso no Clube Deportivo Lugo que nos gusta ver un lucense lucindo, valga a expresión o 6 do eterno Carlos Pinta Si, ¿no? sí, a verdade que un número significativo nos últimos anos eh, non no Carro e eh, a verdade que eu amoso a, a miña leicia porque, porque o leve un, un rapaz de Lugo non Intentaba progresar Jozabed, non o conqueriu entre dous defensas, entre dous zagueiros do cadro arlequinado. Despesan e o balón será en saque de porta, que vai poñer en movimento Gorka, en corto sobre o seu porteiro, sobre Lucas. Lucas que abre para Castrín, neste caso situado en banda esquerda, levanta a cabeza, topa a Tiago Geda na situación de pivote, trata de progresar, fai no ben, que pena que non se conseguira romper esa línea defensiva aí, ollo ahora o Sabadell que rouba, tenta chegar o corte, o xogador do Clube Deportivo Lugo, pero non logra despechar, balón que parece que vai perder por línea de fondo, recupera de novo un Clube Deportivo Lugo que parece, parece, ou dá impresión, polo menos, que sale caída de, de ter mando en plaza, non? Sí, de mando en plaza, pero, pero seguimos cometendo os mesmos erros. Este último balón, este balón que ten Castrín, mira para diante, non mires para atrás. Estamos vendo que cando pasamos de medio campo que lles creamos muitísimo perigo. Pa que xugamos para atrás? Pa que volvemos a pa complicarnos a vida? Porque realmente despois pues, en esa zona a verdade é que non estamos eh, acertados, non? En, na zona de inicio hai o Lugo é un equipo eh, perigoso para el mesmo non? porque realmente non ten as ideas claras nin, ou todo claras que de non? por tanto, intenta chegar canto antes polo menos a, a tres cuartos de campo porque a partir de aí estamos vendo que además, se si é un equipo, como comentamos deficiente, pois pues, sempre a posibilidade de, de que aparezca unha, unha ocasión de gol A parte que se de moito a, a a calquera dos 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 catro defensas cada vez que teñen o balón abrindo os brazos, eh, levantando a mão, pedindo aos seus compañeiros sí, sí. que lles den axudas e e xa van varias veces que que sucede isto. Ollo Sabadell que intenta profundizar agora, Vértice da área, balón eh, hacia o extremo. Ollo ese balón peligrosísimo ese centro. Vamos a ver, chega ben perfecto Castrín, Imperial e vai morrer mansamente nas mans de Lucas Pérez, o que me preocupa é que nunha acción destas, como nos pasou tal cual outro día en Salamanca, nunha acción destas adianten, e despós con o equipo metido atrás, e o que estamos facéndonos en estático, se nos compliquen moitísimo a posibilidade de, de conquerir os tres puntos. Perfecto Imperial aí, Castrín este despeche, de balón xa en vivo, Nacho Aranda abrindo para posición, neste caso de Víctor Narro, que intenta desbordar, non sinala nada o colegiado porque non había nada e saque de banda favorable ao Sabadell vamos a ver se si non se nos frena ese impulso inicial co que saímos esa, ese dominio do xogo do tempo de partido e conseguimos profundizar un pouquiño máis ante un equipo que eu sigo convencido que se si conseguimos adiantarnos ao marcador teríamos máis do 90% do camiño andado para traer no maletero do avión os tres puntos Cara, mancho, carro. O sea, un balón largo. Y ya estás en el área de ellos. Es que no, no sé por qué se se pone a jugar ahí atrás. Está Nacho Quintana intentando desbordar. Buen centro Nacho Quintana. No había nadie ocupando ese espacio. Balón que vuelve al otro lado, solo a Javi Vázquez, el que centra, pero da impresión que era un centro casi por centrado. ¡Y se disparó! Cae un balón. Chovido, un balón. Perfecto a Nacho Quintana. Que eu creo que non esperaba Quinta Neitor que lle caera aí. Ese balón chovido. Doceo ese balón que quedou morto, a verdade que come o defensa a indolencia é córner, ademais, a indolencia, esa que de esquina e a indolencia a defensa é tremenda, e do porteiro igual, o porteiro non vai, defensa non é solo meter el balón en el área e xa se mete o gol é que, si, sí, esa, esa ventaja que temos ¿no? Sí, pouco que fagamos sí, pero, pero, non pero non estamos eh, materializando as ocasións ¿no? eh, hai, hai que, dunha vez por todas, xa vai 51 minutos o Lugo debe de, de intentar eh, ser máis efectivo, non? porque ser máis efectivo e desde logo ter as ideas máis claras, non podemos seguir perdendo tempo no noso propio campo con un equipo como este. Balón a córner intentaba chegar de novo, demasiado longo, intentaba chegar a Antoñín no segundo pau, balón que se perdeu, pero a verdade, insisto, defensa do Sabaldel é a verbena da Paloma sendo xeneroso. Porque a verdade, entre Hortolá salindo da portería que, que non é precisamente Jean-Louis Buffon ni nada parecido e os defensas que nin van ni se os espera en calquer momento de chegar o gol pero non chega, estamos desexando estamos desexando cantar en si radio, na web de Xornal de Lugo primeiro tanto o Club Deportivo Lugo tanto que... Ha... ui, vaya despista de Nacho Aranda o tanto que habla victoria de tres puntos que serían moi importantes para consolidarnos nese Grupo de arriba nese grupo punteira nesa zona de privilexio da primeira ref e seguir mirando hacia arriba durante toda a tempada. Intenta o ataque do Sabadell, despexe a lonxa o peligro, inda que non demasiado Tiago Ojeda. Volva a insistir o cadro catalán que está fai ahora por banda dereita. Ven ahora de novo Tiago Ojeda pero despexe que volve a caer de novo nos pés da defensa do Sabadell que non está pasando realmente ningún apuro a todo momento, solo como ven apuntaba Miguel, uf, hasta na cesións se meten lío, en líos eles solos. Solo está pasando apuros en balós colgados sin aparente peligro, pero que se acaban complicando eles solos mitadas veces. Intenta roubar en campo contra o Club Deportivo Lugo, consigue vai a ser saque de banda, por moito que xesticule o xugador do Sabadell é clarísimo. E vai poñer en movimento Javi Vázquez, desde o lado esquerdo do ataque do cadro Olí Vermello. Busca Jozabez, Jozabez que hasta ten recursos está para pegarlle o combro, curioso recurso que acaba de, de utilizar o centrocampista Olí Vermello e que demostra evidentemente unha vez máis a calidade que ten para facer pois, casi casi o que, ya, o que lle dá gana co seu corpo. Non? Aí está a Gorka atrás para Lucas, Lucas contemporiza ben para Castrín, que vai a romper a primeira línea de ataque, ese volvemos. balón aí sobre o Ojeda non ten sentido ou non parece ter moito sentido. Volvemos a mirar para atrás. Claro, ese é o tema. Ese é o tema. Aí está ahora Tiago Ojeda, ahora si sí, profundizamos ben, rompemos ben a primeira línea defensiva do Sabadell, pero pegamos un pelotazo ahora sin ningún xeito, a idea era boa, pero a execución no. E balón que se foi a, a fora de banda e por que nos están repetindo isto? Pola rosca que fai ou pola ruleta que fai o xugador do Sabadell. Sin querer. Sin querer, todo hai que dicir ruletas en que facía Zidane, isto é como moito un casino trucado. Será colega del, del organizador. Vamos a ver se si nos, en vez de repetirnos unha xugada que xa vimos tres veces, e que non deixe de ser un central, e se volvemos ter imaxes en directo, aí estamos, Javi Vázquez, hai falta, sobre o lateral do club Deportivo Lugo, e menos mal que a señalo a asistente, porque o colexiado non tiña moita pinta de de señalar esa falta e pode que lle fixera a dano porque dá pinta de que foi un pisotón no, no gemelo atrás. No tobillo. E esa non é dura, pero sí que, bueno. sí que rasca, non? Si, sí, porque sí. non sei se será casi... Sí, atrás no gemelo. É eh. gemelo, pisou, pisou non xusto e eso doi, sobre todo, sabe ben lo bolos dous, cando vai o primeiro, os primeiros dous trocos no cadro local entran Carrión e Vieita Beitia. Empeza no banquillo. Eh, non sei que os parece a vos, eh, Pedro Munitis non é moi dado, nunca, hasta minutos 70, 70 e pico, non é... Exacto que, que se vexe obligado, non é moi... Sí, eu penso, moi amigo de facer cambios. Eu Como penso, que, este? eu penso que é unha, unha opción que, que temos, e xa comentamos eh, fai uns días na, na tertulia con Miguel Maseu, eh, pareceme que, que hoxe no fútbol actual desaproveitar eh, a, a opción dos, dos trocos pareceme que, que non está ben non? É evidente que se si ti estás facendo un partido de 10 e eh, estás facendo todo ben pois pues, pues, oi, que, que non troques nada que non... pareceme moi ben pero en partidos nos que realmente pues, eh, non, non te sacou clara e tes a opción de, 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 de facer cinco trocos a verdade é que lle podes dar un, un Un, un troco o que o, o partido importante, non? O luto en xogadores, xa o comentamos o tema de de Sabit, o tema de de outros de Aguza e eh, o, o tema incluso de d'Antonetti, non? Porque cando sí, cando por, está xogando en punta, cando falta o nove, oxe, non? Cando está en punta, eh non non digo di que estea ni máis nin menos acertado, pero parece que vai suceder algo cando está el, arriba na na punta. Algo habría que facer. Uh -huh. Bueno, Miguel, tú ya lo reclamabas, ¿no? Yo pedías que día, cambios ver, y yo solo entero, entero solo vi el ese y otro en casa. Y es que el, el, el otro día era muy evidente que tenía que hacer cambios, que, que, que el equipo se estaba cayendo y los hizo en los setenta y pico, o sea, que no, una cosa que no se entendía muy bien. Sí, es curioso, es curioso en este aspecto de Pedro Muniu. No digo bueno ni malo, digo curioso, ¿no? Que a, cada un a mí no me gusta, a mí particularmente. Yo, pues yo digo malo. Claro, no digo curioso, <laughs> a mí tampoco me, me gusta. Eh... esa, esa opción de, non aproveitar os trocos non? Eso pode facer un equipo de primerísimo nivel Con uns xogadores impresionantes Cando fan un gran partido E penso que nin así está ben feito e así. Intentaba progresar o Clube Deportivo Lugo Pero sin ala falta favorable O Sabadell O cadro local O colexado valenciano Fernández Vidal Que de momento nin fun nin fa Está facendo un arbitraxe moi aseado, moi decente Tampouco tuvo nada que pitar Realmente non houve xogadas nas áreas Non houve foras de xuego, non houbo entradas duras, a verdade. De momento está sacando o partido adiante con oficio, tan son cartón amarelo no minuto 26, Estamos xa no 58 e mantense ese empate a cero cando é hora o Sabadell e volvemos ao mismo, estámonos metendo outra vez atrás estámonos, estámonos metendo solos Ollo ese centro que vendes da esquerda vai ser para Lucas sin ningún problema, é importante ter un porteiro que dé seguridade nestes balos, non? Eh, parece unha tontería, pero pero un porteiro que estes centros laterais sobre todo salga con comodidade con os balos a xente que xugastis, a xente que está atrás con ela é importantísimo. Home, eh? é sí, es que o porteiro é vital para a seguridade da línea de atrás e para, para, para mandar en el área. Vamos a intentando aí, está intentando Aranda, ese centro que hizo unha cosa rarísima, da impresión que to, tocarían un o contrario o porque non ese paso, madre mía, Jozabez, que rarísimo que acaba de perder, acaba de fallar un pase, acaba de errar nese intento de pase atrás, e o Sabadell agora o que intenta progresar e parece que ese empuje inicial do Club Deportivo Lugo que nos ilusionou, que nos encheu de folgo nese arranque da segunda mitad de hora freuse un pouco. E é o Sabadelo que ten ahora o control do balón Inda que a verdade o que é profundizar e o que é xerar peligro De momento nada, de nada Rouba ahora de novo un Aranda moi activo Tanto en defensa como en ataque Ven ese desdoramento Ese pena que pase ese pase interior Viu ben a xugada A xugada estaba aí, o pase estaba aí, o oco estaba aí Pero apareceu a bota do defensa do Sabadell para evitar que progresara máis acción de ataque de Clube Deportivo Lugo. Que volve a intentar, e eh? ora Víctor Narro, atrás para Jozabed. Jozabed que levanta a cabeza, cambia de lado para que sea Javi Vázquez, o que amague concentrar, sin embargo recorta hacia atrás, busca de novamente a Jozabed. Vamos a ver si atopa ese sola, último sola, paso, para, pero é difícil todos para estamos movendo, falta ter as mãos nas cadeiras, porque o resto están absolutamente estáticos. Parecemos estatuas de sal. Como non hai chispa, de... non sorprendemos. imposible. Así Entonces, imposible. Mira, mira que... Ese balón parecía perfecto. O hueco estaba aí, pero que non había non xugador do Lugo, non? <laughs> o desmarque sea, pues fixo. o de en parte, <laughs> non? Ollo que intentaba roubar e o Sabadell que intenta xugar atrás. Ahora presionamos aí. Mal. Mal. Fatal. Despois, eh, aparte de, de presionar, po, podemos eh, marcar o a entrada, pero non facer sempre entrada, hai temporizacións, ti temporiza, e máis cando non tes por detrás ninguén que che bote unha man. A verdade é que non, non entendo o que está facendo o Lugo. Sai ora con moita fortuna o Sabadell o contraataque, ollo que pode chegar ao centro, aí vai ese balón arriba, pero sin perigo ningún, máis que rematar deu o balón a él, e xa se levanta o xugador do Sabadell, e felicita Lucas a xuda defensiva, neste caso creo que era de Gorka, que saltou moi ben co, co Dianteiro. eses contactos que parecen tonterías, que parecen pouco importantes, pero son os típicos contactos do central que en vez de rematar soiño completamente e onde quero o dianteiro, que falla é rematar mal, como rematou. Sí. Non son xugadas que non se ven, pero cos adestradores neste caso se agradecedes. Non? Eh, parecen os primeiros aplausos no noso bar, porque vai facer un pouco en parte do que lle reclamábamos desde esta mesa o adestrador do Clube Deportivo Lugo vai Leo Antonetti vai entrar ao campo un xugador como mínimo que decíamos diferencial vamos a asistar un especialista para efectivamente que o que necesita en este caso pero bueno, o Lugo en este momento ten dúas socios independientemente de que salga Antonetti ou que salga o que salga o presionas arriba e presionamos todos eh, arreo, estamos todos a esa opción, como comentaba eh, Miguel, de, de presionálos e eh, obligarles a, a errar ou nos vimos, como, como é a, a miña opinión ou a miña opción de plegarnos a medio campo botarles o, o cebo obrigarles a que, a que ataquen obrigarles a que cometan erros e eh, pois pues nos con ese espacio libre finalizar en, en contraataque. Son as o que non podemos estar é a medio camiño, nin a unha cousa nin a outra, porque realmente non estamos nin a unha nin a outra. Si, sí, navegar entre dúas augas, entre dúas augas nunca foi, nunca foi positivo, non? Como se suele decir, o logo agora mesmo está nin arre nin xo. E entonces pois pues, non non optamos, non xeramos peligro, nin, nin agardamos atrás, esperamos o, fa, o erro deles, nin xugamos adiante e estamos presionando. Ollo o Sabadell, balón que parecía perigoso para a impresión que se foi eles, a ver, en ataque tamén están intentando facer cousiñas, pero tamén peligrosos non parecen moito, non? No, a ellos les cuesta moito tamén, o sea, pero es que non sé, isto, el Lugo debería aspirar a hacer máis cosas. Ese empuxe inicial, esa saída do segundo tempo está se nos quedando ora como fogos artificiais, como lumes de artificio. Ameazaba, encendía a mecha, acababa a mecha, pero non consigue estoupar o petardo do Clube Deportivo Lugo na nova Creu Alta. Non conseguimos prender o foguete do que sería festa albi vermella en Cataluña. E vamos a ver se nos animamos un pouco, vamos a ver se a incorporación de Leo Antonetti que recibían con aplausos no noso bar particular en Si Radio e en Xornal de Lugo. Vamos a ver se se transforma En algo positivo Movendo ahora Jozabez Buscando un compañero a topa Ben neste caso a Nacho Quintana Nacho Quintana que progresa, tenga opción Estase desrolando ben Javi Vázquez Vamos a ver si chega ao centro de Javi Balón arriba Que pena que se quedou Entre dous aguas ese despeche Pero se recupera de novo o control do esférico O Cadro Alío Hermello Castrín, de novo para Nacho Quintana. Nacho Quintana que busca e atopa a Víctor Narro. Víctor Narro que non, non avisa a ninguén de que teña un xugador atrás e perdo o balón e con moita sorte consigue salir o Sabadell, ollo que non nos pillen nunha destas, pero que nin, nin desdoblarse o, o, o dan feito ben, o cadro, o cadro catalán. Pero outro novo despisto, outro balón que regalamos, outro balón que recupera o Sabadell xa en ataque, xa en campo do Clube Deportivo Lugo, e este balón, menos mal que el solo, se volve a complicar de novo, Jozabez con precisión quirúrxica de novo, a topa ben Antoñín, que as está levando todas hoxe, non está tendo sorte en ataque, pero en todo caso, o, o andaluzo que non se lle pode negar o esforzo, non? É, un, é un home que, que se vacía completamente. Sí, sí, ¿no? pero, pero bueno, eh, ten que, ten que eh, facer algo, ¿no? algo máis, non? Ten que facer algo máis, non, ten que facer algo porque realmente ten unha calidade importante está sendo un xogador ten ser diferencial pero que pasa que tan alonxado da, da portería que non é un xogador de velocidade e por tanto bueno, aí penso que, que non é un xogador eh, definitorio para o club porque... doble cambio ahora no, no Sabadell catro cambios, fixeron eles, non son pero Tro... catro cambios no minuto 65, catro trocos, non? Es, sí, extraña sí. Vos, eh... No, es que, que tamén el el entrenador querra ganar e ver, verá que que el equipo no no está haciendo nada, entonces pues eh, pues cambia. O que está claro que que o mesmo que nos estamos dicindo do do Sabadell o o, o do Sabadell pode dicirlo do Lugo, claro, es porque que... nos realmente eu penso que na escola de adestradores eh, este partido non iría, bueno, sí, sí que sería un o, o que non hai que facer. O, o que non hai que facer, porque realmente estamos eh, amosando moitísimas deficiencias a nivel táctico por parte dos dous equipos. Vamos a ver si me lleva la situación para Club Deportivo Lugo. Jozávez abriendo en banda, buscando a Torrado, atopando, van a Torrado. De nuevo para Jozávez. Jozávez que devuelve el balón. Es que eso no vale para nada. Sí, vale, vale para dar pues, para posibilidad para que no ese cuerpo balón y es para que acabe un foro de banda. Claro. Es que es una coña. O sea, juega hacia adelante y punto. O sea, pierde la. que, que la van a cagar ellos allí en el área. Es que es, es ridículo. Es más, en este caso, por, como comenta Miguel, es que, es que él es. na súa son infames, son malísimos. E, por tanto, tens que aproveitar. Que nadie se equivoque que non é o noso Cristian Herrera, eh? Porque algún, algún estaba poñendo cara de susceptible cando viu o letrero que aparecía aí. Eh? Afortunadamente, para nós non é o noso Cristian Herrera que está no, no Sabadell. Que está en primeira división. Que está en primeira división, eh? hai que dicilo. Menos mal que non o temos en, en fronte. Tínemos que ter a favor, se si, si fora posible. Xogo bastante parado, como se si dá impresión como se os dos equipos estuaran xogando, entre comillas, co freno de man posto, todo xeitos este Cristian Herrera que acaba de salir de de do banco, leva cinco goles, eh. Sí, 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 é, é un bule-bule curioso, sí, sí, sí. Bueno, é é un pichiche, o bueno, mesmo de Savadel de largo, pero de moi largo. Intenta chegar bien. con peligro o Club Deportivo Lugo, está Nacho Quintana sería al central solo, ojo, ojo a Nacho Quintana por el quedarle el balón. Pero é tan sencillo como pegarle para arriba, Exactamente. o sea sin facer eh, nada nada eh o, o que se pode conseguir liánsele solo sí, sí, imagínate sí. si imagínate que se o Lugo eh tuvera a nivel ataque unha ocupación de espacios en en condicións pues sería bueno a ver penalti non sei se o que non é faltan ataque desde logo o sea penalti vamos a discutir se o agarra si non o agarra que parece que o agarra verdad esa dita non pero digamos que que tiña que ser bastante máis claro para que señalaran es... como penalti non Pero que non é falta en ataque No, el árbitro ahí se confundió bastante, la verdad Si, sí, si, sí, si, sí, no estuvo É a típica ciudad non me complico, pito para lá sí, y... Pero, sí, pero, sí, pero sí, es que é imposible que fuera falta Claro, se falta en ataque é imposible Balón que vai poñer en Movimento Hortolá Estamos xa no minuto 68 Nun partido como ven apuntaba Rafa Non vai pasar os anais da historia Nin vai ser dos vídeos máis vistos en Youtube, seguro Está intentando levar o ataque, o peso de ataque o Sabadell ten que recurrir o balón atrás que o moito me equivoco vai acabar en Hortolá en nada bueno, ahora non porque fixo o recorte senón iba a acabar de novo en pelotazo largo de Hortolá que é o que está acabando en casi todas as accións falta ahora eu creo pero, que bastante pero, innecesaria pero, pero ellos salen porque aprietan mejor o sea, el Lugo aprieta mal el, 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 ellos aprietan mejor que o Lugo o sea, ellos sí que salen de, en, en defensa o Lugo non sale Sí, a verdade é que nos falta nos falta pegamento, fáltanos cohesión entre líneas e fáltanos, como diría o portugués, organizado, ¿no? Sí. Fáltanos aí un pouco de de cabeciño, unha organización que non faltou hasta a a todo agora o Clube Deportivo Lugo prácticamente en en ningún partido, onde era unha das claves do cadro lio mello. Ora es sí, Ora al... sí parece que atopamos, Víctor Narro intentaba abrir pero cortou o balón. Lleva uns partidos regulares eh. Sí, Víctor Narro non é o do principio de temporada tampoco, sí. Quedou no suelo, quedou tirado no chan Víctor Narro, vamos a ver se si para o xogo e poden atender o xogador Olvio Vermello Como xa sabemos que hai equipos que si botan o balón fora outros non Eso hai que asumilo e hai que entendelo E se non se o colexiado ve realmente que considera que pode haber lesión Ten potestade para, para parar o xogo, que non vai ser así Xa está Víctor Narro reincorporado E xa está o Sabadell Ollo ese centro peligroso que resolve ben Gorka Pérez alonxando o balón da área e inicia ou intenta iniciar o ataque o cadro Liormello ben agora iba se ben torrado pero ao final cortan o balón que iba sobre Víctor Narro parece que vai haber cambio polo que señala o colexiado estamos vendo que ben chegou aí Gorka Pérez nese despese de, de cabeza, no, parecía que o árbitro indicaba algo así. Hacia... Sí, sí, efectivamente. Efectivamente. Un pouco que estábamos reclamando, non? Fuentes e Aguza. Un tanque para poner arriba e alguén para ter máis control no medio campo, non? É máis é máis incisivo. Vai ser Vitor Narro, como tamén decíamos que non estaba. Parece que lo mete na derecha a Fuentes. Cambio lógico. Non sei sé por que en Sí, pero pero Fuentes Eh, a mí me parece que é un xugador que, que para caer a unha banda por, non lle vexo velocidade. Por, por Tiago, eh. Se, non sei, aguza a ver. Por Tiago, debe ser. A sería o lóxico. Vamos a ver bueno. se nos dan imaxes de quen se vai, pero si o lóxico propuesto, me refiro, non, non por sí, sí, non sí. mellor publicación, propuesto si. Sí. Si. Sí. Sí, parece que se foi Tiago, non estamos vendo, ¿no? non no estou vendo polo menos. Non o enfocaron, pero si sí, parece que foi Tiago Geda o que se foi. A ver como se ubica e igual pasan Vito Narro por Fuentes, e iso xa o sabíamos, e outro poñeránolo, ou non o lo poñen, ou non se enteraron. Sí. É por Tiago. No, pero é por Tiago, sí, sí, non vexo sí, a Tiago sí. en ningún lado. Aí, nese caso, sería un, ca un, cambio un pouco máis ofensivo, non? Antonetti que intenta progresar ahora sobre Antoñín. Foise, foise o balón. Que pena, porque era unha voación de ataque pero se o balón vai ser fora a banda pro Sabadell. Vamos a ver en que pode cambiar isto, non? Como, como, crees que poden influir estes cambios? Que, que busca en que nada. crees que busca Pedro? Eh, eu penso que en nada. En nada, non? Están máis descansados, pero pero si ti non, non pernas frescas non, simplemente. Exactamente, pero non trocas a, a tua idea, se si sigues xogando mesmo con estas distancias, non se trata de de xogadores, trátase de de idea de sistema. A min pareceme que caidean estes intres do, do Lugo non non é axeitada non sabemos se queremos ir arriba, non sabemos se queremos replegar, e, por tanto, facilitamos moito as chegadas de, dun Sabadell que, sin, sin facer nada do outro mundo, incluso está chegando con balos a área contraria. Sí. En os últimos minutos incluso non chegamos nós. E estamos no momento de que, como nos, como nos fagan un gol, si sí que nos vimos que as alforxas vacías cara a cidade da muralla, pero vamos, vamos a creer neste Club Deportivo Lugo, vamos a pensar que poda aparecer un chispazo que a calidade de, de algún dos homens que temos agora mesmo sobre o terreo de xogo nos poida permitir atopar ese oco polo ese resquicio por onde pode chegar o tanto Oliver Mello, tanto que nos dé os tres puntos cando onde é o Sabadell que intenta atacar por banda esquerda o disparo ben Lucas moita seguridade moi ben Lucas, perfecto blocando ese balón abaixo non dando ningunha opción a segundo remate ni nada parecido un Lucas coxe o capi do equipo o cual demostra un pouco o cambio de cromos que hubo esta tempada, non? Porque este que este de, sí. de, de capitán un home que chegou, bueno, Hola, todos, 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 todos. os capitanes están a non sei, que son novos, a, non? Que puxeas a Torrado a Castrín. Torrado a Castrín, evidentemente. A verdade é que non hai non hai moita... Pero resulta curioso, non? Eh, eh, decir, chegas de novo e te poñen de capitán, pero claro, como a ti chegaron do Zanove, entón, algún había que poñelo, había que poñelo darlle a responsabilidade. Movendo Jozabez ahora, balón atrás para Castrín, que luce ese número 6 mítico de Carlos Pita. Y o Lugo que está intentando la chegar, Antonetti que lle fa un placaje tal cual. Esa xugada, si fora dentro do de área, hubiera pitido falta en ataque. Así seguro. Evidentemente. E o balón que vai a poñer en movimento, madre mía. Madre mía. Aquí me subo e aquí me bajo. Está Jozabez intentando mover, intentando poñer orden nese centro do campo do Club Deportivo Lugo, un Jozabez que tampouco este en ocasións puntuais, se non atabo, acabou de atopar ese último paso, ese chispazo, esa xenialidade que tan bon rendemento nos, nos está dando. E parece que estamos buscando moito a, a Antonetti, non? estamos buscando que solte balón as espaldas e, e intentar chegar por aí, non? ou dá esa impresión, xa é a segunda vez en nada que o fai. Si, sí, pero mira que que situación, non? Coñenos totalmente descolocados. Salimos dunha xugada de ataque e eh, o equipo a, a, transición, ataque defensa, eu eh, comentaba ao comezo que que o Sabadell era moi mal equipo en esas transicións. Eu non sei quen será peor en este partido, se si o Lugo ou o Sabadell, porque realmente en esas transicións non estamos nada acertados. No, non é hoxe o día, non é hoxe o día, non é o día do acerto dos pases, aparte con, con un equipo que temos, con os folistas que temos, que se si unha cousa teñen por encima de moitas outras é precisión, non? xa non falemos de José Abed, vamos. Aí está, Antoñín, progresando para Nacho Quintana, ahora ven, ese balón en largo, vamos a ver si chega, si sí, chega, chega Javi Vázquez, intentaba xugar de tacón, tiña demasiado encima o xugador do Sabadell, ven ahora ese roubo de Nacho Quintana, o cual non, se, non regatea ningún ápice de esforzo, aí está Quintanator, intentando buscar Unha línea de pase, non a topa, volve sobre Javi Vázquez, Javi Vázquez que levanta a cabeza, pase mal atrás, pero seguirá mantendo, aparte da xugada, vía de xugada, xa esto é de desesperación, non? De, rugo, non de desesperación de estou perdendo, estou, senón de, non me salen as cousas, hoxe, non, non é o noso día. Non? Encima non somos, a mi non caí ben o que vou dicir, non somos pícaros, porque neste caso Javi, unha de sobrepasa o, o defensa, A que vengo do tacón? Si, non ten sentido Intenta seguir na conducción Retarda un pouco Que te van a levar por diante Ui Ojo, Leo Que donde non había nada Estuvo a punto de sorprender a Órtola Un balón que viña mordido Que tuvo que sacar O ex-cantairán do Fútbol Club de Barcelona Que a súa mão dereita Balón que se perda a córner Vamos a ver Sin un chispazo destes Xa non digo que marquemos cojalá que si Si, sí. sí, claro Para que non pegue o xugador do... Uf, pero do Sabadell, pero complicoulle moito a vida a Ortolá que vai xupar o seu mellorciño que hai na, na categoría con diferencia. Vamos a ver, se si o que non atopamos en xogo, o que non atopamos en combinación, atopamos en balón parado, balón arriba, despese Hortolá, balón que queda ao borde da área, intenta chegar, vai non conseguir en ese lado. Balón ahora para... O Club Deportivo Lugo vai colgar sobre área e chega rebate. Que pena ese balón Limpio, nítido, claro Lamenta Nacho Quintana Non creo que teñamos moitos como esta O centro Medido de Gorka Centro precioso E rematou con Breiro Más que darlle a cabeza da impresión que llega con Breiro Es que se remata con la cabeza si Se remata a cabeza casi cabeza... imposible que non for adentro ¿no? Pechou os ollos, é imposible que non pechar os ollos Porque senón, senón É imposible non facer gol en esta ocasión que pena porque destas extrañame que podamos ter moitas máis ao longo do partido e era un pouco sobre todo o que decía Miguel ¿no? que, que cada vez que lles pasamos medio campo colga un balón sobre a área sí, sí, eles claro. temblan esas perniñas ¿no? que ellos ton no, hechos no marcan no despejan non sé vamos a ver se si atopamos ese acerto se si atopamos esa puñalada que poida ser letal que poida ser mortífera para o Sabadell que sea salvadora para o clube deportivo Lugo que volve outra vez buscando neste caso Javi Vázquez ven o regate pero pase atrás hai que ser máis verticais hai que meterlle o medo no corpo hai que chegar arriba intento ahora Adri Fuentes o noso Jul particular unha auténtica bestia físicamente centro arriba colle ben esta vez sí, o Rotolá e parece como se estuveramos dando conta o que Esperemos que non sea tarde, que, que parece que nos demos conta de que centrando balós eles teñen moitos problemas. ¿no? sentando valores, tendo valores eh na zona de influencia deles, non, o que o que non podemos facer é perder o tempo no no noso campo, non. O Lugo ten que intentar chegar canto antes porque vemos que en toda xudada sucede algo cando chegamos a tres cuartos, te mira. Vámonos, atención agora, Toñín pode chegar. Adianta o so central. Faltónos ese último pase, polo menos, polo menos parece que ahora somos nós os únicos que nos podemos levar este partido, non? Bueno. No. Entre comillas, evidentemente ¿no? Porque sí. despues chega un rebote raro e nos marcan Pero claro. me refiero cos únicos que, que, que sí Temos sí, presencia somos que, nós ¿no? Que hay que darse cuenta de que, que hay que estar en el campo de ellos Que, que, que van a pasar cosas Se va a equivocar o va a saltar uno del lugo las do, Una de las dos Agota os cambios, vaise Moyano Agota, esgota os cambios O adestrador Do cadro local E vai poñer o Lugo Balón en movimento xa o pon sobre a área. Tentaba chegar e tocoulle un pouco a cabeza a Antonetti. A xa Balón de José. Eza arriba! Outra vez non ten o día hoxe, non ten o día que a testa volvese lamentar. Quinta, Neitor que xa non sabe que palabra buscar para queixarse dos dois. Leva dous consecutivos, e o do primeiro tempo, leva ter remates de cabeza, Nacho Quintana, que parece difícil. Este non era fácil, é dicir, un balón que cae chovido, hai que, hai que imprimirlle moita forza, fai un movimento académico e vai selle por arriba, pero a verdade é que as estamos a ter e chegábanos con unha. Con acertar con unha, cheganos. eu que teño moitas ganas de ver como celebra a nosa xente aquí no noso bar un gol do Lugo, non hai forma que os demos enfocado ca, ca que temos aí para para celebrar un gol que ganas que teño de ver temblar o noso escenario improvisado e aí está Javi Vázquez ponendo o balón sobre a área, sobre o vértice da área despexa, esa falta non, non ten sentido non ten sentido facer unha falta aí porque lles permites sacar o balón a eles controlado cando estaba de espaldas a portería cando os estás presionando Minuto 81 Hora da verdade Hora de valentes Hora de heróes Na nova creu alta Momento para que aparezcan os que teñen que aparecer Para que aparezca un salvador Un rematador Un killer Que nos dé un gol Que nos permita Traer os tres puntiños para a cidade das murallas Que nos permita dormir hoxe moi felices na zona alta, na zona noble da clasificación xeral da primeira ref, cos grandes, donde temos que estar. Aí está sacando o balón Adri Fuentes, que se está partindo a cara con todo o mundo desde que entrou no campo, e a verdade é que chocar con este home non ten que ser moi doado. O noso jul particular. Aí está a falta, Vamos a ver se si ponemos xa o balón en movimento, vamos a ver se si atopamos un mínimo furado nese dique que ten posto o Sabadell diante da súa portería. Un furado pequeniño, casi polo que non entre ningún rato nos chegaría para facer ese goliño salvador que nos traía os tres puntos para Lugo. Balón que intentaba meter en banda, Ahí está Antonetti, outra vez de espaldas pero eu creo que teñen moi ben estudiada a lección con Antonetti, vai no buscar o central, este dentro da área, este fora, saben que é o home diferencial, saben que é o home que pode facer algo distinto, e non lle queren deixar nin medio milímetro. Hai falta agora favorable, o Clube Deportivo Lugo xa pon en movimento, o balón arriba despexa sin ningún problema, era moi sinxelo, iba de cara ao central do Sabadell, e está intentando Javi Vázquez de novo levar o perigo sobre a área do Cadros Lequinado. Vamos a ver se si chega Javi o balón era bon en profundidade, pero foise un par de metros, vamos a ver se si roubamos aí. Vamos a ver esa falta, e parece que vai ser cartón por encima. O víamos o colexiado que levaba a man o seu bolso. Que que entramos, como un touro. A que ven a entrada de aí. Sí, sí. O ponte diante. Vai perder o balón eu creo que é unha falta innecesaria e demasiado dura por encima. si sí, é que, no, é que penso que non ven a, non ven a conto ese tipo de acción por parte do, do defensa, en este caso, do Club Deportivo Lugo, pareceme que, que non sei, ti sí, mira, bueno, hai catro xugadores que... do Lugo e sí. un solo xugador do, do Sabadell no medio de aparte agora mesmo, eu creo que o que lles interesa precisamente isto é a eles, non? Porque bueno, nos, ellos, nos ellos, estamos levando levando iniciativa, eles están máis dominados. Ellos están abaixo tamén, ellos teñen claro, que, que ganar, que ganar sí, sí, sí. pero tampouco os vexo que arrisquen demasiado, ¿verdad? No, no, pero porque tampouco les dá para máis. Claro. A punto de cumprir minuto 84, eu que noto é que co Lugo eh, eh, Víctor Narro estaría canso, non? Pero pero o Lugo eh, o que perdeu foi un pouco de velocidade nas bandas, non? O Lugo eh, nas bandas necesita algo máis de, de chispa, ¿eh? de chispa e realmente non a temos fuentes e esa posición, oh. esa posición realmente non, non é un xugador que me parezca a min especialista parecía que Lucas ya pedía a Javier Vázquez ou polo menos impresionado desde aquí que chegaba cómodo ese balón para o porteiro do Lugo e sin embargo acabemos cedendo un córner Innecesario. Non unha xugada absolutamente innecesaria, non? unha xugada sin ningún risco, e unha xugada que, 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 que nun rebote un calquer eh, tontería nos pode chegar un gol este tipo os... de accións é igual a todo non? Me pode caer pa un lado ou caer para outro vai poñer o córner lado esquerdo de defensa do club deportivo Lugo, balón arriba saca ben a defensa, ollo ese rebote ese balón morto uff, vaya apuros que non teñamos que estar pasando porque eu creo que é un partido que teníamos que estar sentenciados, que teníamos que estar agora con un 0-2 tranquilamente e casi, casi celebrando aquí en lugar de estar sufriendo, en lugar de estar pasando mal, vamos a ver se si pasa como antecotar a deportivo, pero só marcamos nos, e aguantamos o chaparrón que nos poida caer, ¿no? por certo, outro partido glorioso do Deportivo, que non se me olvide mencionalo. Deportivo consigue un gol... Porque o meto por o contrario. Si, sí, si non, nin eso. Porque si non, nin eso. Si non, nin eso, É que por encima de Aí vai Jorginho, outro dos jugadores no que hai depositadas moitas esperanzas esta tempada. De momentos minutos que xugou, os minutos que vestiu a Zamarra al Vivermella foron de calidade, cumpliu perfectamente. Vamos, si sigue, a ver se si sigue apostando Munitis por este tamén xovencísimo xugador que está asomando a patita no primeiro equipo e que ten pinta de que vai a ser un futbolista importante. Igual que o que acaba de espesar agora Castrín, hoxe de titular, hoxe con Galós no centro de defensa de Club Deportivo Lugo, vamos a ver esa presa de Nacho Quintana que se parta a cara a que lle poñan por diante, que lle dá igual pelear con un, con dous e con tres. Pena que non teñas acerto, porque senón estaríamos falando agora doutra cousa, pero este home A verdade é que a nivel de esforzo, a nivel de entrega, a nivel de despliegue físico é un futbolista que todos os estradores quiseran ter no seu equipo. Falta que vai poñer en movimento un Sergio Aguza que desde o momento desde que entrou de momento non aportou demasiado, tamén é certo que non lle chegou ningún balón en mínimas condicións. Vai golpear con perna direita sobre a área, ese balón vai perfecto, Vamos a ver se chega revate, gol. Leo, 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 el niño alto. El Lugo que se pone por delante, que tres puntos más sabrosos van a llegar vía aérea desde Sabadell. Hablábamos de la importancia de balón parado, falábamos de la importancia de Antonetti. Golazo de Canteirán, golazo de Oneno. ¿Cómo se anticipa? ¿Cómo va su broceo de Sabadell? Sabadell cero, Lugo un. Leo, Leo, Oneno, Antonetti. Espectacular. Estábamos pedindo, estábamos rogando. Dejadme tomar un poco de respiro, dejadme respirar, dejadme aliviar. Espectacular. Pero un golazo, un poco que reclamábamos. Muy bien sacada también, ¿eh? o sea, remata muy bien, pero bueno. Bon remate. Estamos viendo point. que es un rapaz que siempre que, siempre que salió a campo, o que comentábamos, sucedía algo. Es eh, un rapaz que, que de cabeza que, que, que se lle nota que ten moi, moi xa o demos, amosou o ano pasado o pouco que, que, que saliu, o pouco que pude xugar a verdade é que o rapaz de cabeza é moi bo o rematador bueno, pois pues, habrá que aproveitar esas cousas o que non pode ser é que, que xuguemos sin, sin unha referencia como como estes últimos minutos desde, desde a salida dele amosou o lugo Amigal, comenta algo que eu No, pobrecito. No, no bien. No, Yo gol. es que la verdad no lo he visto jugar casi nada. Es la primera vez que lo veo, ahí, pero me, me está gustando mucho. Mete muy bien el cuerpo. Es un, te, se ve que tiene mucha fuerza y, y mete bien el cuerpo. Y ve, nada, muy... Vamos a ver, no podemos olvidar, salvando las distancias, que Cantonetti a temporada pasada fue o anzufati de do, do Club Deportivo Lugo, ¿no? Porque pasó toda a temporada con, con historias de lesiones, de. Eh, nunca estaba para xugar. Sí, vamos pero... a ver se si agora non se le tamén, perdón. Bueno, home, no esperemos, que, esperemos que, non. que non. Porque, porque realmente é un, é un rapaz que, que con continuidade penso que, que pode ofrecernos eh, minutos importantes para, para o Clube Deportivo Lugo. Minuto 89, 0-1, gana o Lugo en Sabadell. Extraordinario resultado que nos permitiría dormir na zona noble, que nos permitiría dormir na zona da arriba que nos permitiría a todos os que están aquí no noso bar, a todos os que están no bar al Vivermello, único bar donde non hai polémica, único bar donde só hai cervexas e diversión. E vamos a ver se si retomamos a senda de victoria. Que bonito sería ganar en campo mítico como a Nova Creu Alta, ganar a todo un Sabadell, ganar con gol dunha das grandes perlas do cadro al Vivermello. Vamos a ver se si conseguimos ese segundo tanto que nos daría tranquilidade que nos permitiría rubricar eses tres puntos e xa as caras no noso bar cambiaron completamente hai sonrisas, hai ledicia as protestas transformaronse en aplausos todos contentos xa nos olvidamos do que non nos estaba gustando vámonos quedar esperemos e agardemos que sea así cos tres puntos Víamos a Edgar que se, se lleva un pouco a pinza por aí que nos ven hoxe que a camiseta non se dignou nin a pasar por aquí a comentar nada E aí está disfrutando da súa cervexinha Mentre os demás estamos aquí Traballando Ten... Fiche usted co directores para isto Xugando o Sabadell ahora Ahora é o momento de apretar as clavixas atrás De non deixarlles ningunha ocasión Vamos ese balón Despecha ben Javi Vázquez que a cabeza Vamos a ver se si conseguimos ter os féricos Se si conseguimos non sufrir 4 minutos de engadido, vámonos ir hasta 94, se hai un consumido quedan 3, por lo tanto, para arremetar Que ben nos soupo ese gol do Neno, ese gol de Antonetti, de Leo Antonetti. Golazo mereció, e seguro que a nivel anímico o rapaz vale moitísimo para o que queda de tempada. Está intentando Sabadell, centro, despecha ben a defensa do club deportivo Lugo, despesa máis o propio Leo Antonetti. Vamos a ver, hai que ter balón, non queremos sufrir, non queremos que Lucas Vázquez vexa o balón nin en fotografía, lonxe da área do cadro de Orbello, vamos a deixar que se perde ese balón. Balón que se perde fora da liña de gol que ha recibido con aplausos no noso bar. E vamos a ver si estes dous minutos, sobre todo que se xogo menos posible, non? Vamos a sí, dormir isto. agora o Lugo ten que ter Tirar de experiencia e, e intentar que, que sucedan o mínimo de cousas, non? Bueno, Porque... Eso sabemos, non? Outros anos nos chamaban os rei, reis dos calambres, nos chamaban algúns, non? Si, sí. pero bueno, é, é lícito, non? É, cada un ten que aproveitar as súas, súas armas Bueno, se si fora Miguel xa estaba tirado aí no medio do centro que do... Que Miguel xa estaba más... tirado o minuto 10, pero que bueno Que ataque máis grande <laughs> Intentando a Sabadell, recuperaba o clube deportivo Lugo Vamos a ver se si temos balón, parecía falta, non a considera así o señor Fernández Vidal intenta o cadro catalán chegar, aí vai ese centro, vai ser para Lucas, non consigue blocar, despexa dunha forma pouco ortodoxa, pero efectiva, estaba intentando chegar Antonetti, parece como se si tuveramos medo ahora, como se si tuveramos medo que chegara ese gol, os ataques deles, e nos metemos demasiado atrás, novo despexe, vamos a intentar ter o balón, vamos a deixar que o partido morra e tres puntos que van saber a gloria, sobre todo por forma de ser o partido, ollo ahora Sabadell intenta chegar, ben bloqueada ahora por Gorka que está sendo un auténtico muro, intento de centro que se queda en nada, Ahora non sabemos ni dónde está o balón Venga, a rouba ahora De Adri Fuentes Dos contra un Adri, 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 Adri Adri xugada ten solo Solo, solo, solo Nacho, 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 Nacho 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 vez año Aí estuvo a sentencia do partido Vamos a esperar e desechar Que non nos paguemos Vamos a roubar este balón Vamos a matar o partido Que pena podía ser o 0-2 Ante un Sabadell que está morto O Balón Lonche, quedan 27 segundos para que os subí o final. O Valenciano Fernández Vidal, vamos a ver si remata esto. Qué pena tuvo Nacho Quintana. Pudo ser o 0-2, pudo ser la sentenza. Y ainda última. O Sabadell, ainda vai ter última. Requinado, bola arriba. Vamos a ver si llega, venga, defensa. Dos de deportivo luego. Está consultándose su ellos Se acabó, se acabó, se acabó, se acabó, se acabó, se acabó. Final na nova Creu Alta, final nunha das catedrais do fútbol español Xugadores do Sabadell, polo Chan reventados, deron todo o que puideron Pero se atoparon un rival, non sei si se mellor Pero polo menos que tuvo máis ocasións máis efectivo, que buscou máis o gol 0-1, tres puntos, Miguel Rafa, que saben, a gloria bendita Bueno, a ver, o partido non ha sido bueno Pero ganando, pues, bueno, se pode mejorar máis adelante y contentos la verdad pero gran Alfredo que vemos está pasando <laughs> le varía bombas no le varía bombas Alfredo y Jorge vaya pareja vaya pareja vaya dos juntos ahí podéis igualar eso pero no superar eso vos lo digo ¿eh? tres, vos lo digo tres puntos muy importantes tres puntazos ¿no? tres puntazos pero bueno esto no nos puede no nos puede cegar ¿no? tenemos que ver con Lugoficio muy mal partido eu teño que ser claro e eh, bueno, sí, sei. sí, sí. Sino... eh, non me, no me gustou o Lugo eh, non, non temos as ideas claras eh, temos que mellorar moito tanto a nivel ofensivo como defensivo saber é, hasta onde temos que chegar que má esta ocasión non? estaba sin, sin la bota madre Le mía, quitado la bota madre mía, madre mía non remata mal, que un no, mal. É, sí, bien. pero bueno, pero non se pode, non se pode, pero... perdonar este tipo de accións, non? Estamos full profesional. Además é unha pena, non? Porque Nacho Quintana foi o que tuvo xe 4 sí. casíos, non conseguiu marcar, si, si marcas este gol, vas vas con outra cara, non, entre comillas. Sí, sí, pero bueno. Eh, 3 puntos e a mejorar a mejorar porque así así, así jogando así no vas a ganar muchos partidos. Pero son os campos eh, son os campos onde se ganan competicións, onde se ganan playoff off non? Este esos partidos que se xoga che mal e que e que chegas con tres puntos. O ano pasado deste partido viñamos con un 3-0. Efectivamente. O, o o máis importante é que o resultado trae consigo pues, eh, a mellora no traballo, Porque eh, mañá pasado, cando comence a, a seguinte semana as sesións de adestramento son moito máis doadas, ¿no? ti vas a chegar o adestador vai te poñer a caer de un burro porque estou convencido de que a, a nivel individual si no, eh, eh, vai haber eh, reprimendas por algún lado tamén as pode haber pa él porque realmente en alguna cousa penso que, que o, o, erro é del pero eh, todo se, se dixere de, de, outro xeito cando, cando ves con tres puntos no papo Bueno, pois pues hasta, aquí, hasta aquí chegamos Rafa, Miguel, moitísimas gracias un placer poder compartir con vos Gracias a toda a afición que nos acompañou Gracias a ese público del Por estar con nos Por estarnos arroupando Por estar arroupando a fin e cabo O seu equipo Por estar botando unha man neste proxecto que iniciou Si Radio que iniciou Xornal de Lugo Que encabeza o señor Eloy Caldeiro Que dirixen desde os mandos técnicos A enorme María Orge E o inmenso Paulo Arciniegas Os dous técnicos que son responsables De que todo chegue perfectamente E en estado de revista hasta vostedes o dito. Esperamos vos o Benres, creemos que con outra gran sorpresa estamos convencidos que con outra gran sorpresa estamos casi convencidos de que con o número que vestía hoxe vamos descendendo algo de, algo de equipo, vamos a ver con que, con que número ou con quen vamos a contar este fin de semana con quen nos sorprende o gran Edgar, pero seguro que vai ser algo distinto. Imonos non sin felicitar de novo ao Club Deportivo Lugo por este triunfo, hai moitas cousas que mellorar, pero cos triunfos mellorase as cousas moito máis rápido e moito mellor. Seudos desde o seu radio, moitas gracias.